Bueno, fago isto porque xa despois desta semana xa non vou fardar máis dos cabezolos estes. Que tal? Ai, boas noites a todos. Ai, aínda estamos de resaca, mi madriña, como estades? Ai, Rodrigo, andas por aí? Que tal? Parabéns, parabéns! Que belas cabeças tu tens aí! Tu vês? Muito Então. bonitas essas cabeças. Olha, essas cabeças fizeram-nos muito felizes. Fixeron, fixeron. Duplamente felizes. Mima, mima. Olha, É que, eu é que quero, ainda antes de estamos mais, alucinando. Vou-nos antes acordar, de non vai mais, ser. quero dar um beijinho ao pessoal todo do chat, ao pessoal que nos está a ver na H2 e quero que todos juntos demos os parabéns à Dona Esther, porque a Dona Esther é a maravilhosa, a super comunicadora galega, a super tudo do mundo, e está muito parabéns, ela é incrível. Eu, olha, eu, aliás, os prémios foram-te dados agora, mas eu estou sempre a dizer que tu és maravilhosa. Portanto, Ai. é assim. Muitos parabéns, Esther. Olha o Camba, também te quer dar os parabéns. Camba! Camba, podes dar os parabéns à Esther. Muitos parabéns, Esther, tu mereces, tu és fantástica naquilo que tu fazes. És, para além de seres uma comunicadora incrível, és uma pessoa fantástica. Eu conheço-te enquanto pessoa e tu és tanto ou mais do que aquilo que nós vemos no Digo-Te Eu e no Apontamento Lusófono. Esther, é merecido, tu és maravilhosa, incrível, muitos parabéns e mereces tudo na vida e, portanto, é mais do que merecido isto que te aconteceu, e pronto, estou muito feliz mesmo. Ai, Rodrigo. Muito mesmo, O muito que non mesmo. chorei outro día vou non chorar hoxe, xa verás. Não, não chores, não vale a pena, não. Ai, Rodrigo, moito obrigada, de verdad. Eu sigo sin palabras por todo esto bueno, corroboro todo o que estás dicindo de grazas á xente do chat, porque ao final o premio, estes premios son de moita xente, pero en moi, moi, moi boa parte do público que nos sigue e que nos atura e tamén teus, porque bueno, é que eu sempre digo que me fas todo super fácil. Pa min isto non é traballo, porque é que é todo tan sinxelo contigo que é maravilloso. Estou super agradecida síntome super afortunada de que o noso equipo te atopara, porque encaixou todo, non digo xo, todo foron pezas que foron encaixando. Mesmo. Tú eres unha máis, é todo maravilloso, de E, verdad. aliás, eu agora, quando foi dos prémios Mestre Mateu, tive na Galiza e conheci a primeira pessoa que me viu num vídeo da RTP. E assim, lembras-te como é que a senhora se chama? A Que senhora que veio ter comigo. Eu conheci uma senhora. Sí. Que trabalha na Monse, Monse Besada. Monse, sí, exatamente, sí, a Monse. Sí. Que ela veio-me dizer, olha, fui eu que vi o teu primeiro vídeo e depois mostrei ao Carlos e disse, e conheci. Epá, e realmente, e é a segunda vez que estou na Galiza, e desta vez tive mais tempo. O povo galego é um povo incrível. Eu não tenho palavras para dizer para explicar o carinho e a maneira como me tratam. E sou muito bem recebido e para mim é uma felicidade fazer parte deste projeto e estar convosco e, epá, e, olha, hoje fui gravar a novela que eu cheguei ontem da Galiza, só cheguei ontem à noite. Sí. A xente anda, un segundiño, a xente anda preguntando no chat de, bueno, que tal a túa viaxe e tal. Imos falar desto hoxe, pero despois, porque primeiro, evidentemente, Mais vamos logo, falar mais dos logo, premios. já lá vamos. Pero Mas hoje cheguei ao trabalho para fazer novela e estava tudo, ah, muitos parabéns, manda um beijinho à Esther e não sei o quê Ai.. Muitos parabéns, muitos parabéns, por isso tens os parabéns também de todos os portugueses que conhecem o projeto e ficaram muito contentes por este reconhecimento. Mesmo, mesmo, mesmo. Pois estes días, ademais destes premios, o equipo do Digo Chou tamén tuvo un regalo, ti xa sabes cual é. Ta, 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 cha! Ah, não acredito! Tens uma igual à minha! Yeah! Agora sí, agora xa estamos ao completo. Agora Non estamos. teño como colgala, tiña que estar así. Não tens? No, Olha, aquí deste temos que lado. arranjar. Temos que arranjar um tripé para tu pores isso aí. Sí, sí, Não, furo a tem de ser, parede e xa tem de ser está. mais abaixo, que é para não tapar apontamento lusófono. Tem de ser assim ao teu lado. Yeah. Así. Ai, Temos que arranjar así. um tripé para a Esther, para pôr aí. Sí, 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 sí. Um tripode. Um trípode. Un trípode, trípode. Um trípode. Un trípode. Parece o nome de um polvo, um trípode. Estás fatal da cabeza. Que nos din aquí? Xa se me foi o comentario. Moitos parabéns, equipo. Nesta conta estamos moi felices por eses dous premiazos. Parabéns, Esther, parabéns, Rodrigo, Carlos, todos. Moitas grazas, de verdade. Parabéns, Non sí. me dá a vida para responder todas as mensaxes que nos mandaron este fin de semana, de verdad estou super agradecida quérovos un montón a todo o mundo. E a Parabéns a Rocío Rocío tamén, tamén, olha, claro, tá que aquí, Rocío, bueno, hoxe vamos falar de moitas cousas e temos varios convidados, agora imos presentar o primeiro, pero tamén vai estar Rocío, vai estar Carlos, evidentemente o equipo do Digo Cho. Pero Acho moito primeiro imos ao importante, que é o maravilloso vestido que me fixo o maravilloso diseñador para o Estavas semestre linda, Mateo. estavas linda. Só, olha, mostra o vestido e vamos ver se o público se Vamos mostrar o diseñador, por favor Mas não digas, porque não digas de quem é, não digas de quem é ainda. Vamos deixar xa o sabe adivinhar. todo o mundo. Ah. Claro. Non van saber. Veña, que pase Jorge. Hola. Hola. Ai, Jorge, hola. Boas noites, Que tal? Jorge. Moi ben, e tú que tal? Ben, cansado, pero bueno, ben. Porque traballas Olha, muitos un montón. parabéns pelo vestido da Esther, estava lindo. Lindo Gracias, de morrer. Rodrigo. Eu não percebo porque é que não me vestiste a mim também. Eu tive quase para ir nu, que era para fazer greve, que era, ai, não me vestiram assim tão bonito, então vou nu. Mas não podia entrar nu, então vesti-me também. Mas o teu Claro. vestido estava maravilhoso. Pero si te vestías Parabéns. tiñas que ir con saia. E então? El, Eu vou vamos. com tudo. Muito Pois a lindo. verdade, si, son unha tanxugueira, pois sí, claro que sí que o era. Era la cuarta. Era a cuarta, é que estou a ver si me meten xa na xira, pero non hai maneira. Pois, bueno, eu, Jorge, xa sabes que estou super agradecida. Fixeches un traballo maravilloso e aparte a contrarreloj totalmente, porque ao final Sí. tampouco houbo tanto tempo pa... A xira das Tanxus empeza este sábado, por certo, pois tomade nota. Sí. Tampouco hubo tanto tempo pa pensalo e todo, porque eu quero que saiba a xente que este vestido fixéchelo pa min, que é moi forte, o sea, deseñáchelo desde cero, fixeches un boceto, dimosche a nosa aprobación e logo empezaches a coselo, que se dice pronto. Sí. Que é moi forte, eh. Bueno, pa quen... A historia de todo esto, e ahora xa vos explica máis Jorge, pero todo... Esther e Alba, as máis guapas dos Cringe Mateo. Bueno, pues gracias. Agora xa vos explica máis Jorge, pero pos que non nos saiban, claro, nós coñecémonos no Benidorm Fest, que xa sabedes que vestiu tamén as Tanxugueiras. Entón, pois, seguímonos en redes e demais, e cando saliu a nosa candidatura, pois Jorge ofreceume vestirme, o sea, é que foi todo en bandexa, quero dicir, foi todo tan fácil pa min que eu alucinei en colores. Aí estaba, bueno, isto é do da Esos son diseños das Tanxu que lle había feito. Sí, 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 aí Sí, está. e aí Isto están as é Tanxu. imaxes da reportaxe que che fixeron no Vivir Aquí. Sí. Que quen non a vira, pois está na nosa web. Madre mía, co pesado que fun, creo que a viu todo o mundo. Bueno, ademais, é claro que hai que ver, home. O peor de todo é que non sabía cuándo iba a salir a reportaxe, empezaron a escribir por Instagram e por Facebook, en plan, estás salindo na tele, eu dormindo a siesta porque estaba muertísimo do sábado, o sea, que foi en plan, ostras, pues, vin a mitad, despois xa o vin en redes. Bueno, pero quedou moi bonita, verdad? A min gustoume moito Esther, como tenlle foi. que contar como nos conocimos a Rodrigo. Pois mira, nós estábamos en Benidorm, estábamos no hotel das Tanxugueiras grabando os bailarís, o equipo e tal. E nesto que íbamos, eu co micro da Galega na mao, e salgo pola porta do hotel, E escoito, sodes galegos? Era o Jorge que Que me aburría. Nós somos do equipo das Tanxugueiras tal, entón ala fomos a entrevistalos. E así foi como nos coñecemos, a verdad. É que estaba alí Ah, solo, guau. aburrido. No, non estaba solo, estaba con Silvia, a coreógrafa. Sí. Estábamos aburridos e dixen, pois voulle falar. E a Silvia, estate calado? E eu, no, voulle falar. Mas não conhecias a Esther de antes? Conocía da tele, pero si o peor de todo é que vivimos ao lado, o sea, Verín e Viana está a 40 minutos, máis ou menos. Sí, e temos amigos en común e todo. Sí. Ah, uau. Alicia e Lucía, e Sí. Susana. Sí. E Rocío tamén, Rocío Sí. Claro, da Tamén, banda de todas. Sí. A nosa Rocío ou No, outra no, Rocío? no, outra Rocío, outra Rocío. Outra. Ok. Nada, que sí, Mas que olha non nos que por acaso, coñecíamos, pero isto é uma coisa engraçada, porque eu agora quando estive pela Galiza, também tinha aquela coisa de ou falava português, ou o que eu tentava falar, sem ser português era só galego. E se me falassem em espanhol, eu dizia que não percebia, dizia não percebo. E era ou falavam galego ou falavam português, porque senão não percebia. E isso é o e foi engraçado nesse sentido, de estarmos sempre naquela luta de não, estou na Galiza, quero que me falem Moi ben, Rodrigo, aprendiche ben a lección. Já sei as diferenças. Nós en Benidorm non podíamos facer eso, claro, porque naide nos iba a falar galego, verdad, Jorge? Claro. No, pero bueno, de vez en cuando falaban gallego. Bueno, claro, a ver, ao final estaba alí media Galicia con vos. Sí, no sé, que íbamos un equipo de 20 personas, eso era... Claro. E a Esther Éramos cuatro, hombre, éramos cuatro nada máis. Gostas de daiquiri? Eu non sei que dicen do daiquiri, que dicen? Daiquiri é uma bebida, é Xa, aquilo que pero tu eu achavas non que era o ginger ale, mas o ginger ale Xa, não tem álcool. xa sei o que é o daiquiri, pero onde ia eu co meu daiquiri? Puña daiquiri Benidorm Fest. Esther, Bueno. tú que fixeches en Benidorm? Conta Nada. lá, Esther. Não, Traballar. agora tens de contar. No, a verdade é que cero daiquiris, eh? Bueno, estuvemos de festa o último día, eu pensei que bebera, non bebera nada. Eu non bebín nada, no. É que estaba morta, estuve na festa, pero nin auga Estabas bebín. morta, cabreada, tíñalas todas xuntas, entonces. No, cabreada tampouco, home, estaba... Oh, Jorge, estão a perguntar quanto tempo demorou a fazer o vestido. Do zero Pode ser. Claro, ao, sim, até ao contanos completo. o proceso todo. Pois, a ver, eu fixen o boceto, tiña claro unha vez que llo propuxen, tiña claro máis ou menos o que quería facer, entonces pois dibujei o boceto, que era o máis rápido, e paseillo a Maribel, a de estilismo, e a Esther, a ver que lles parecía, e déronme o ok, o proceso pois foi pillar as telas, empezar a cortar, coser, e despois fun a probarlle a Esther, requicháballe o top, tele. requicháballe o top un pouco. Sí, vamos falar da palabra requichar porque todo o mundo se riu de nós, que parece ser que só dicimos eso así na nosa zona. Aí está Pois sí. Jorge entrando na tele, corredores da TVG, eu aí mandáronme pechar os ollos pa non Ala, cuando queiras. ver. A ver. Ai. Foto, claro, non? Sí, claro. Teño que dicir Inspireime que, un pouco seguindo polo mismo na percha non patrón dice o mismo da que cando cultura cos. tradicional galega, entonces quería darlle así un Porque guiño non ten a ás forma. Tanxugueiras, a Galicia, entonces metín así tonos negros, como fora das Tanxugueiras que era un pouco traxe de gala, pois tamén quixen vestir a Esther con bordaos ao aire, en zonas do escote ou a cinturilla, a joyería que vai levar tamén é tradicional galega. Que é de Bulideira. Pois, como é un que se guiño ás chama? Tanxugueiras, xa que Tens-me non dizer como é que se chama ganamos. esta joalharia, porque a mim fazia-me lembrar um bocado a filigrana portuguesa, aquilo que a Esther trouxe em termos de imagem, não pelo recorte, porque a filigrana é um fio de ouro muito fininho que depois faz o desenho, mas em imagem fazia muito relembrar a filigrana portuguesa, a joalharia que a Esther levou. Como é que vocês chamam aí? Como é que se chama É que isso? Eu non Que sei son os sapos. que... Como? O que? Os pendientes e o sapo que leva? Chámase Sí. sapo, pendentes. Claro, pero non sei si Sí. refíreste ao material, Rodrigo. Não, digo a arte em si, tem algum nome específico? Puf, ahora sí que me O sapo matas. no. Non o Não? sei. Porque imagina, nós cá em Portugal temos uma coisa que é mais ou menos parecida, sem pedras, também podes juntar as pedras como tens aqui, mas isto faz lembrar a filigrana. Vocês sabem o que é filigrana? A min explicácheme outro día, pero Sí. eu creo que non temos unha forma de chamarlle, creo. Non sei, igual hai que traer o próximo día aos de Bulideira <laughs> pa que Non nos sei, expliquen. Estáme mandando Sabela de Tanxugueiras mensajes, eu creo que pa contestarme, pero que claro, estou co móvil, non podo mirar. <laughs> Dice o señor César ourivería, que Mas non isso é teño idea. ourivesaria, não é? Não, Ni não, idea. ouriveria. Ai, tes que chamar a de Bulideira, xa che explica ela. Mas o senhor CRTVH, senhor Carlos, se conseguir procurar... Espera aí, eu meto aqui, espera aí, eu meto aqui, que é para vocês perceberem porque é que eu digo isto. Filigrana portuguesa, coração, por exemplo, porque é muito parecido em termos de estás a ver Sí. como é? Sí. A É que arte. outro día un portugués preguntoume que se parecía a non sei que de Viana do Castelo ou algo así me Sí, dixo. vin, É isto. eso. É isto. Ah, vale, pois sería eso, que se parecía moito. A construção em si, que é muito delicada, muito precisa e bonita, e assim em dourados, faz lembrar muito. E mais está aqui mais uma ponte entre Portugal, o norte de Portugal e a Galiza, porque se isto é arte, é joalharia típica galega, faz muito lembrar a filigrana. Porque eu quando vi a Esther perguntei-lhe, isso é filigrana na gala? E pronto, depois ali não falámos sobre o que é que era ou deixava de ser, porque têm coisas em comum. É porque é muito bonito, é muito delicado, muito, Sí. muito refinado, muito bonito mesmo. Ourivería galega, Ourivería din aquí, galega. Pois sí, pois a ourivería. É a primeira vez que o escoito. Eu tamén. Pois aí estaba. É como Unha palabra nas nova. Tanxugueiras, Sí. xa que non ganamos, polo menos seguir con esa fuerza gallega que é o que está ahora moi de moda e que tiña que estar toda a vida de moda. Madre mía, primeirísimo plano. Aparte, estabas toda enfadada porque estabas sin maquillar. Claro, en plan, estaba sin peinar nin maquillar, estaba toda colorada do calor de estarme vestindo e de haber ali tanta xente, todo. Aquelo estaba así petado de xente. Como si me fora a casar, igual, estaba rodeada de xente Porque xa e ao de ver o cámaras. boceto xa alucinei. Logo xa me estaban dicindo que, bueno, hasta hoxe que non iba a velo eu, que era sorpresa, pero que me iba a encantar, e, bueno, que sí, cumpridas as expectativas, 100%. Véxome perfecta, está mal que o diga eu, pero <laughs> véxome moi ben, que queres que che diga? Estou moi contenta co resultado e espero que el tamén o estea. E, bueno, que con moita ilusión xa de poñelo. Estavas toda vermelha, parecias un tomatiño. Sí, é que tiña, é o que digo, tiña moito calor, había moita xente alí mirándome. Porque, Guau. claro, a proba de vestido veu o equipo da tele pa gravar esta reportaxe. Sí, porque viñeron hasta Viana, o sea que con eso xa che digo todo. Claro. Pois sí, pois quedou ben chulo. Bueno, esta parte era super guai. Sí. Que a colgaches tú. Sí, que aparte empezou a chover, acórdaste? Sí. <laughs> E o máis gracioso foi que, claro, o sea, estábamos moitos aí na proba do vestido, pero eu dixen, bueno, xa me viu moitísima xente. E nesto que me dicen, bueno, ahora pasea polos corredores e eu, vos que credes que me vexa xa toda a tele e que xa non sea sorpresa, no? Eu aí enfadada En plan, deixádeme en paz, todo o mundo mirando pa min na tele e eu, ah! Claro, é que iba a ser Pero bueno. sorpresa. Aparte foi moi guai cando probou o traxe, saliu do probador, pregunteille como os programas estes americanos de bodas, si era o seu vestido ou non. <laughs> Sí, é verdad. Como se chama ese programa? Quero ese vestido ou algo así, no? No, como era? Que o dixeron outro día, dixo Alba, creo, outro día. Sí. Bueno, xa sabedes todos de cual falamos. Sí, tal cual. Verbeñiña facendo honor a Evelyn Esther, sí. <laughs> De princesa Disney total. Princesa Bueno, Disney. eu vou Mais ou dicir menos, porque as princesas da Disney são assim, ah! E a Esther estava no modo Maléfica. Tough Esther, Maléfica Esther, ya. Era unha maléfica Esther, estavas. Sí. Sí. Eu voulle pedir ao Jorge pa que quede aquí constancia, pa que dentro dunhes anos me faga o vestido da boda cando me case, por favor. Quero un vestido así, pero en blanco. Vale. Porque eu com Eu esa cara também. aí. Quando eu casar também quero um vestido teu. Pode ser em saia, tá bem, Jorge? Vale. Pode ser uma saia, não me importa. Pero a min invítame á boda a Portugal. Claro. Claro. Aquí vamos todos a todas partes. Vamos Estamos a todo facendo un lado. monstruo de equipo. De bodas. Pois sí, pois sí. Ai, non sei que che iba a decir. Íbache preguntar algo do vestido. Mas quanto tempo durou o processo todo, desde o início ao fim? Pois, a ver, durar durou 2 semanas, por dicilo así. O proceso enteiro, o sea, bueno, é que non sei cando che mandei a foto do boceto. Si contamos desde aí, durou aínda un tempo. A foto debíchela mandar polo entroido, non sei se antes ou despois do entroido. E despois do Eu sei entroido que xa me quedaban viñeron 2 semanas. gravar, sei que me viñeran gravar do programa e tiña a tela, non tiña aínda nada feito. E eu sí, estou en proceso xa de facelo, pero claro, aínda non podo enseñar nada. Eu aínda non fixera nada. E creo que nunha semana e media pois montei o vestido. Mi Foi como un pouco así. Uau. És un crack. E imagina, és tu que fazes tudo, que pegas o tecido, que coses, que fazes a junção dos vários tecidos. És tu que fazes tudo? Sí. Uau. Flipa, eh? A ver, vou a clases de costura dunha chica do meu pueblo tamén os luns, que é o meu día libre, porque eu son peluquero. Entonces, pois, isto é un hobby. Aunque de hobby últimamente xa me está chegando... No, eu creo que vas ter que replantear a situación. Fago un dos por uno, vestido e peinado ao mismo tempo. Pois sí. É deme unha pena que non puideras vir. Ai, guapa, pero é que che estaba na mascarada de Viana. Xa, porque tú por Viana matas. Hombre, eso sempre. Vas vestir as Tanxugueiras na súa xira? O que é xira? Vas A xira, todos os concertos que os se concertos fan. todos que fan. Tipo a tour, é uma tour. Tour, sí. Sí, un tour. Ok, é un tour. E valas Vais vestir vesti-las tú? na tour? Sí. Sí! Oh! E pódesnos avanzar algo? Buf, vou seguir polo mismo a línea, pero é máis potente. Solo vos podo dicir eso. É que o sábado vades ver, colgarán as fotos e vades ver o guai que está. Mima. É que Que guai. estuve onte con elas, que estuvemos facendo a última prueba e tal, do primer vestiario que van levar, brutal. Entón, cuando sacas tempo pa todo? Porque aquí acabas de sacar da manga Mira, non sei cuantos vestidos. Ahora mismo tería que estar cosendo. Non me poño a coser aquí ca máquina porque fai ruido, que si non estaba cosendo mentras falaba. Ai, Então, mas podes cozer à mão enquanto falas connosco. Ah, Connosco, pero podes dar. nah, A mau sí. no. É que eu só sei facer unha cousa á vez, pa eso son bastante home, eh? As cousas como son. O dito eso comigo vai. Aí están Olha, os tanxos. Também foste Aí, tu que as ca. vestiste para os Mestre Mateo? Foste No, tu que esa roupa era da... Creo que era da portada de Figa, pode ser. Era ou de Figa, Miura. sí. Do videoclip, Sí. no? Ou... Sí. Ah. Sí, que van así con un rollo galego moi guai. Pois sí, pois sí. Que che iba a dicir eu? É que son Non sei un que amor, che iba. elas. Xa, estudamos con elas. Rodrigo, tú ao final Eu não sacaste tirei nenhuma foto. Epá, olha. Ai. Antes É de que entrar, eu disse ao Carlos, eu quero tirar uma foto No, com as pero é que Tanxugueiras. sabes o que, Rodrigo? Bueno, logo O falamos quê? de toda a gala, pero é que nós vimos as Tanxugueiras no fotocall mientras esperábamos 45 horas por ti, porque tú parecías a novia. Tardaches mil anos en chegar. E nós alí no fotocall, porque hasta que viñeras tú non podíamos sacar a foto. Mas eu vou-te dizer, eu expliquei-vos o porquê. Eu esqueci-me do cinto em Portugal. Então fui de fato, bonito, e não tinha cinto. E então fui ao centro comercial em frente ao hotel, porque o hotel tinha um centro comercial mesmo em frente, e fui à procura de cintos. Onde havia, ou não havia cintos giros, ou onde eram giros eram muito grandes. E assim, epá, e agora estar a cortar o cinto para estar a voltar a encaixar e não sei o quê, e acabei por não Moi comprar mal, nenhum pois cinto. si non che pasara eso, Cheguei coñecíalas. tarde e sem cinto. Pa Todo próxima mal. vez, E E não conhecia estas Tanxugueiras, olha, tive uma pena, juro-te, Bueno, tive así muita é unha pena. excusa máis pa volver, que aínda che quedan moitas cousas e Esther, moitas terlle que persoas dicir por un coñecer. truco que é así bastante galego, que pa próxima vez levarlle unha corda de alpaca. Sí. Que é alpaca? Igual non lle pegaba moito co estilismo. Bueno. Que é alpaca? A alpaca é o montonciño de palla. Que está atada con unha corda Ah. naranja. Tipo uma trança de palha. No, No, é un montón cordón. grande. É un cuadrado. Um quadrado de palha? Bueno, Que está rectángulo, atado así cunha corda. Ah, Unha corda. essa corda. Não, mas Sí. laranja não ficava bem no meu vestido. Non che pegaba, non? Não, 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 não. Bueno, vamos seguir comentando con Ah, Jorge. que me acordei. No, espérate, señorita. Que non o Vale, vale, espera. Agora presentas Espera que outro día non o puñeron na entrevista. Díxenlle a Esther, ahora que estamos aquí presentes e hai xente vendo, Sí. que tiña que vir ou a presentar ou a desfilar a Viana do Bolo, ao meu pueblo cando fago desfile. Así que queda dito. Ella modelo. Ou presentadora, que se che dá ben. A Esther Presentar, tem sí. tamanho para desfilar. A Esther é Sí. muito alta. Muito, sí, pero muito, non muito, teño muito. moito estilo eu. E levaba un Non se me tacón dá así. ben. Xa, xa. Pois sí, eu vou, Jorge. Jolín, aparte Vale. que che debo unha ben grande por esto, así que eu vou alí a Viana, o que faga falta. E tamén che digo, como non gane un premio, a min dame algo, vanme crucificar como o dos vestuarios que quedan a medias aí. Como, claro, que de feito comentámoslo na proba do vestido que a ver si traías tú unha maldición, porque as Tanxugueiras foron vestidas por ti e non gañaron, e dixemos, ah, a ver si vai pasar o mesmo, pero no, Jorge non No. ten nada que ver nos premios. Gañou duplamente. Pois imos seguir comentando vestiditos e todo iso, pero vamos a dar paso a tres convidadas que temos hoxe, que son compañeiras nosas de redes da tele, que estuveron alí ese día, que están comigo todos os días, e, bueno, pois queremos que estén aquí comentando, laretando un pouco sobre os estilismos. Hola, Xulia, hola, Yaiza, hola, Xiana. Hola. Que tal? Estas meninas são as minhas amigas galegas. Tirando a Esther, a Yaiza e a Xúlia conheço muito bem, são minhas companheiras e sempre que eu vou lá tratam-me muito bem, são muito queridas e são espetaculares. A Xiana, eu não conheço muito bem. Xa non nos coñecemos, moi mal. Ah, Pero sí que falaste ese día, ou non? Sí, falamos un pouco, pero... Mas não é minha amiga. A culpa é tua, Esther. Oh, Esther, então. É culpa Ai. miña o qué? Rodrigo, tes que volver outra vez a Galicia para estar Não. tamén con Xiana. Antes Claro. disso, vocês é que têm de vir a Portugal, que já me prometeram que vinham e não veio ninguém. Ai, Xa. pois eu apúntome tamén a ir a Portugal. Eu Vens tamén, também, Jorge. Vamos. Mas, ó Jorge, tens de me trazer um vestido. Ah, sí, sí. Vouche tomar as medidas a Portugal para facer o vestido. Sim, pode ser. Mas têm que cá vir, antes de eu voltar, têm que cá vir vocês, conhecer Lisboa, para eu vos Eu apresentar. teño que dicir dúas cousas. A primeira de todas, que estou moi orgullosa de Rodrigo porque por fin aprendeu a dicir o meu nombre. Ben! Rodrigo. Eu tenho estado Ahora a ten que treinar, aprender a dicir tenho o de estado a Jorge, treinar. que dice Xorxe. Xa, fai moita gracia. Mas pode ser Jorge, Jorge, no, E a segunda Jorge. cousa, Jorge, Jorge. Aí, aí. Jorge. É muito sensual o nome, Jorge. Bueno, en Hola, galego é Jorge. Xurxo. Xurxo, se o queres dicir en galego, sí. No, Como é que é non en me galego? gusta. Xurxo. Xurxo. Ah, é máis fofiño. É máis Ai, fofiño. a mí non me gusta en Xurxo. galego, é o meu nombre. Eu tamén gosto Bueno, non máis de estás galego. acostumbrado. En unha entrevista dixéronme, bueno, o chico que era por radio, decíame, estamos con Xurxo de Álvarez, e eu dicindo, Xurxo? E claro, eu non podía dicir, non, me chamo Xurxo. Mima. Bueno, perdoa, Yaiza, contanos. Ah, nada, a segunda cousa que quería dicir é que o escenario igual vos sona e é porque Esther aquí resolve as dúbidas da xente no TikTok, aquí pecha a libreta e dilles Pois non sería así, ou sí que sería así. E teño nada, a 10 metros, A 2 metros, unha cousa sí. así, pero... Sí, pero como non nos levamos ben, pois estamos separadas. Claro. Temos que separarnos, porque senón... Nada, por tema COVID estamos así pa que se nos vexan as caras sen máscara. Sí. Bueno, pois nada, pois aquí Xana, Xulia e Yaiza pois estuveron facendo unha magnífica labor de cobertura en redes da aí están as tres maravillosas. Adoro esta foto. Que guapo. Pois cubrindo todo pa redes, a verdade é que non é fácil, no? Porque puxeros aí no, bueno, contade vos como fixestes. Chegastes, O que é que estavam? montastes aí o Espera aí. O que é que vocês estavam a ver no telemóvel? Un TikTok, digo eu. Pero non estábamos traballando. Ujú. Había que facer unha revisión de todos os vídeos que subimos tras acabar a gala. Ah, ok. Claro. Pensei que estavam a ver uma foto do Brad Pitt, porque estavam a dizer, oh! Tamén podería ser, pero xusto non se deu o caso. Bueno, entón, como organizastes esa noite pa cubrir a gala dos Mestre Mateo nas redes? A ver, quen nos conta? Empezade como queirades, dáme igual. Que conte Xulia, que foi a que ideou todo o tema. Pois a ver, Xulia, contanos. Sí, pois eso, unha semana antes, bueno, no departamento de programas e en eu comezamos a barallar posibilidades. Gustounos moito a idea de facer enquisas sobre prognósticos, a ver quen podía atinar todas as respostas, e fixémolo a través de stories mediante, en plan, varios días antes. Entón, claro, organizamos para que queríamos facer unha cobertura que puidera dar á xente que estaba na casa esas cosas que ás veces queremos cando estamos no sofá. Eu, por exemplo, cando hai outras galas, estou no sofá e quero ver pois esos vestiditos, estas cosas diferentes, porque ti vas a escoitar os discursos igual ou vas a ver igual quen vai gañar. Obviamente tiñamos tamén o reforzo do noso compi Gabri, que estivo facendo todos os chíos dos gañadores, sacando tamén pequenos vídeos de discursos, como fixo co de Esther. Pero sobre todo organizamos para poder facer un contido a través de redes, tanto facer contido para TikTok como para Instagram, e que puidéramos cubrir diferentes partes. Por eso estábamos as tres, era moi divertido porque estábamos as tres co micro da tele, con cores super vivas, estábamos con aí. Sí, estábamos Sí. como, éramos o foco de agora tes que pasar por Sí. todo eso que ves. Claro, porque estabades no fotocall e primeiro estaba todo o tema de cámaras para as fotos da que sacaba a academia e logo xa pasaban por onda vós para facer un boomerang, no? Para facer aí Claro, entrevistas estábamos e demais. colocadas estratéxicamente. Claro, moi ben, moi ben. Claro, Aparte, entón dividimos o traballo. Poñémonos de acordo porque normalmente empezaba Xiana cos boomerangs dos Sí. modelitos e dicíamoslle, Xiana, manda aí despois para aquí. Claro, todo estrategia. Eu dicíalle, vale, pero despois pasaste onde Yaida, despois onde Xulia. Claro. Sí, perfecto. Sí. E digo eu, estuvestes alí no fotocall e vós fostes unhas das primeiras en ver todos os modelitos, que de eso queremos falar. A Sí. ver. E en comentalos. A ver, sen mollarnos demasiado, non vaya a ser que alguén se ofenda, pero quen vos gustou máis? Non vamos falar dos peores vestidos, vamos falar dos mellores, así non ofendemos a naide. Aí está Home, María Esther, Vera. por Dios, que che imos dicir? Ah, estamos aquí para facer a pelota. María Mera. No, aquí vamos falar claramente do que gusta e do que non gusta. María Mera iba de los Aires, como Alba Sí. Mancebo. Como Alba. E aparte ese tono Moi lévase distintas. moito esta temporada. Sí, é verdade que sí. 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 A ver, Bueno, o de entón, María, eu creo que o de María era ideal pra unha alfombra vermella, porque con ese vestido, con esa cola, eso sí que se podía lucir moi ben. Que teño que dicir eu unha? Ah, Taylor Swift, totalmente. Sí. No, Ah, non pois o sí. imaginara eu Sí, na miña cabeza. Sí. Sí. A mim este vestido faz-me lembrar, está muito bonita, mas faz-me lembrar as medusas que eu vi no aquário de lá na Corunha, no aquário de Finisterre, Tinha umas medusas bonitas, mas é pela forma, mas está muito bonita, ela está bonita, mas assim à primeira vista faz-me lembrar assim. Eu vou dicir unha cousa, non sei María Mera, pero eu, porque María Mera iba tamén cunha cola larguísima, eu, ca cola que levaba no vestido, pódovos asegurar que me fartei de levar pisotóns. Iba camiñando de repente, plaf! E eu, non me pisedes o vestido, xa estaba eu histérica ese día como pa que me anduveren pisando. Así que, bueno, Jorge, non sei como che chegará o vestido, espero que non leve un pé marcado aí, pero Nada, bueno. tranquila. Era difícil non pisar, eh? Había moitas colas por todas partes. Sí, é verdad, é verdad. Ah, o Olha, bo é que a aquelas miña, duas porque pessoas Jorge que estavam ao lado dela são Eran quem? os diseñadores. Ah, ok. Sí. Obrigado, Xúlia. Bueno, e deste traxe que opinades? Que foi un dos presentadores barra A min entregadores de encántame. premio. A min tamén. A min gústame tamén, a verdade, sí. É como Aliás, a Xúlia vem vestida parecida hoje, Sí. está parecida com ele. É que É como normalmente os romper un homes non pouco arriscan. Claro. Claro. Por iso está Que moi non ten ben. gracia. Claro, a min gústame por iso, porque non é o clásico o negro ou o Claro. azul puro, pois é así estampado, aparte moi chulo. Sí. E aparte gústame que non leve nada no pescozo, porque igual cunha gravata ou cun lazo non me gustaba, pero así No, a camisa fastidiaría. Non sei, Jorge, tú, como eres aquí o profesional da moda, por que crees que a moda en cuanto a mulleres sempre evolucionou tanto e os homes nas galas é o que dicimos, que sempre van pois eso, ou de negro ou de azul, quizáis de granate, pero non se cambia Xa. tanto. Bueno, ahora está empezando a evolucionar, sobre todo nas galas, si se deixan guiar por algún estilista, diseñador, entonces pois mellor que mellor, sabes? Porque entenden máis. E salir un pouco do convencional negro que sempre está moi ben, sabes? Pero o típico negro, azul ou granate, sabes? Hai algúns que van con granate xa pensan que rompen estereotipos e non é así. Xa. Pero Pois sí. Estas duas foram as minhas favoritas, as que estão agora aqui. Pois a mí non me gustan nada. Alba iba de los Aires, como María Sí. Mera, e eu, pois, de Jorge de Álvarez, xa o sabedes. Achei que Bueno, estavam a as verdad mais bonitas, as duas, porque estavam elegantes, sensuais, mas dentro de uma elegância muito feminina e pura. Achei bonito mesmo, as duas estavam maravilhosas. A min gustoume Mesmo. moito que, a ver, que son vestidos totalmente diferentes, pero gustoume Sí. que, bueno, que fora da mesma cor, que de certa forma, pois a cola, que recordara un pouco, como que fuéramos un pouco en conxunto. Sí, aparte preguntáronme se o había feito eu, e xa lles dixen que non, que era desde los Aires. Pois sí, É que moi guapas as dúas. É bastante chamativo que tanto de Alba como de María Mera veñen Fueran dos mismos diseñadores, eh? Ya, Parece que no, totalmente. pero sí. E son ben Sí, distintos. Sí. Pregunta aquí Anxo cuánta plataforma levaba Alba. Pois preguntaremos a ela, eu non o sei. Creo que Non sei levaba canto unha boa plataforma, eh? Sí? Sí. Como é que era a túa, Esther? Era grande a Eu túa nada, eu plataforma? así. Ai, unha mira, foto. aí se ve. Aí se ve. Bueno, esta foto é un fotón, o sea, Un fotón. Sí. Cuando a vi en Instagram dixen, ella modelo. O sea, sinceramente, Que parece que que te vais a maravilla. vivir con De Eu cando vin editorial. Eu cando vin esta foto dixen, Esther que fai da vida? Bueno, vale, tranquilo. Nada, nada. Esa Vale, cola que xa. daba moito xogo. Eu non parei de menear a cola, eh? Perdona que cho diga. Que eu estaba todo o rato colocándolla ben pas fotos, facendo paseítos, bueno. Estaba O que máis pasa pendiente que da cola que de levar o premio. Pois sí. A veces sí. Aí está Chechu. Chechu iba guapísimo Chechu tamén tamén. arriscou Iba moi coa guai. camisa e iba moi guapo. Gustou, sí. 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 Tampouco Vale, que arriscase moito, pero aínda así tiña Sí, era un toque. Sí. Claro, era o tema distinto, iso, aínda que iba co traxe negro, pois a camisa, o que dicía antes, sin gravata nin lazo, pero co Claro. estampado así de leopardo, é moi chulo. É que parece unha tontería, pero ás veces dáme a impresión que sí que lle pedimos aos chicos moito menos polo feito de que normalmente non dan tanto xogo que a nós. Entón, claro, vemos a Chechu só cunha camisa de leopardo e xa dicimos moi ben, porque claro, non é un traxe con gravata e camisa blanca. Pero sí, moi ben, Chechu, se nos estás escoitando. Un acerto. Desde aquí, Xulia, aproba esa decisión. Claro, aquí imos comparar eses traxes maravillosos que levaban elas. Claro, sí. Ollo que aquí, bueno, esta é Tania, nosa compañeira tamén, Iba moi da guapa. radio e de Clac, que tamén Creo iba que das nosas guapísima. favoritas Das nosas en favoritas. programas. Moi guapa. impresionante. Eu teño que dicir que teño unha debilidade grandísima cos vestidos vermellos, así que, bueno, iba maravillosa. Aí está Noelia Rey cunha trenza de Encantoume. tanxugueira. Sí, encantoume o traxe tamén, con esas Sí. hombreras así. Noelia tamén Sí, ia tamén é moi guapa. Pois De sí, feito, pois a sí. Esther mandeille uns TikToks que está facendo unha conta que era da, bueno, pois dos mellores vestidos da gala nos que saía Esther. Saía Alba tamén, saía Noelia, así que pois sí, E pois quen sí, máis? pois sí, guapísimas. Quen máis? Hmm. Ai, pois estaba eso, Esther, Alba, Noelia, Rodrigo tamén, con Beatrix, os dous. Sí, Que eso estaban iba a os dous. dicir eu, que non estamos falando da Beatriz, que non sei se nos está vendo, pero que moito se comentou tamén o seu vestido, e aquí acaban de dicir no chat. Non sei se E olha, temos e algunha imaxe da o vestido Beatriz. dela foi ela que o fez, foi ela que costurou e que fez o dela. Flipade. É que eso Flipade. Tremenda artista, eh? Ela faz os dela A tamén. nós, a Xulia Xiana e a min, a verdade, para a ocasión, aínda que foramos traballar, pois decidimos pois poñernos un pouco así elegantonas. Fancies. Entón, No, home, claro, é que ibades á gala viñéronos tamén. preguntar de quen íamos vestidas e nós, da nosa casa. Sí. Quero dicir, Bueno, eu de eso teño unha anécdota do ano pasado que me dá bastante vergonza contala, non sei se debería contala, pero sí, tamén pasou algo parecido. Aí estades, home, claro, pois ibades pa ocasión. Coloridas, primaverais. Coloridas, e aparte E que íamos aparte así Con esas elegantes. cores que agora están de E, moda. e Xa o dos anos vocês estavam diferentes, estavam com cores que quando passavam notava-se e ficávamos É que a foi ver. moi boa estrategia Foi unha de Foi, comunicación foi, o noso foi. vestuario. Moi boa, pensando en que se pararan en nós. Aliás, se houvesse um prémio que fosse as Teletubbies sensuais, sensuais, não é Teletubbies normais, Teletubbies sensuais Sí que será da gala, vocês tinham ganho. Porque vocês estavam muito diferentes, com muita cor, muito bonitas, destacavam-se de tudo o que estava lá a passar e eram únicas, porque não havia isto na gala. Estava tudo numa versão muito clássica ou muito ousada, mas dentro de formas de gala. E vocês estavam originais, bonitas, coloridas, sensuais, estavam ótimas, perfeitas. Moitas Aquí en vez de grazas. Teletubbies, aquí en vez de Teletubbies estánlles chamando a supernenas. E realmente Sí, son. estou Sí, super contenta, Sí, son sí. pétalo, que bonito. No, a verdade, Era o único por que quería. personalidade non serías pétalo, Xulia, sinto Bueno, dicirche, serías pero cactus. físicamente sí que era ese día. Sí, sí. E bueno, tampouco é cactus, a ver se a xente agora vai pensar que Eso. Xulia é unha antipática. Eso. Xulia é un solete, eh? Son Pero é majísimas. así a que ten máis carácter. Sodes todas unhas soletes, de verdad. Eu estou tan contenta de que puiderades estar alí, inda que estuverades traballando. Non sei que tal o pasastes. Podedes Moi dicir a verdade. Ben. Sí. Ao principio estábamos un pouco que dicíamos, madre Agobiadas. mía, a min vaime dar algo aquí. Sí. Pero despois xa nos relaxamos e moi ben. Sí. Sí, Ademais, sí. cando acabou a gala, entre todo o traballo e tamén as emocións, porque foi unha noite de emocións, eu recordo dicirlle a estas, bueno, se agora mesmo din, aquí hai unha cama, queres utilizala? Dormía. Sí, sí. Porque estaba agotada. Sí, pero eu bueno. creo que acabamos todos igual, eh. Eu tamén marchei con Eu esa no. sensación. Eu No, personalmente no, yo estaba a tope. acabou e dixen, esa es la mía. Eh? Íbamos cos trípodes para marchar e aínda vamos. No, No, pero... no, eu dicía, agora empeza lo bueno. Xa, claro, porque despois houbo festa, pero bueno, eu polo menos logo xa falaremos ben do que foi todo ahora cando entre o resto do equipo do Dígocho Eu, pero sí que foi pa min polo menos foi intenso, foi, sí, cansou. Bueno, pois pouco máis, rapazas. Eu de verdad que estou moi contenta de que estuverades alí. Fartareime de dicir que estes premios son tamén vosos, porque. Temos moitísima sorte de ter o departamento que temos, que de verdad, é que sodes uns soles, de verdad. E nada, iso, que grazas por estar alí ese día. Bueno, o primeiro que vin cando baixei do escenario foi Yaiza chorando. Sí. Dios mío, e as tres abrazándome. Chorei moitísimo. De feito, Xulia dicíame, pero volves a estar chorando, eu sei. Pero aparte choramos sen escoitar o que dicía sequera, así que imagínate. Claro, é que Non ouvían, non ouviron o que Esther Non escoitábamos, solo víamos. Sí, Por porque qué? estábamos nunha parte que se escoitaba moi mal, porque estábamos como detrás Claro. do escenario. Entón, o peor de todo é que nos escoitamos os discursos Así. uns días despois. E E recordo volvimos chorar. Sí, describille a Yaiza. Yaiza, acabo de ver o do programa, emocioneime. Tócame agora escoitar o de Esther. Ela rollo, bueno, ánimo, ánimo. Jorge, tú estabas, claro, estabas no da Mascarada de Viana, non viches en directo, pero bueno, no, tú iba vendo o que me transmitindo, no? iban, o que me iban compartindo, despois tuven que pagar unha ronda. Porque claro, a doña Esther ganou e dixeron, venga, tócache pagar unha ronda. Ai, oh! Por Esther. Pois sinto moito que che tocara. Por vestir a gañadora. Pero entón, como te enteraches dos nosos premios? Porque cho Porque tiña dixeron. filtradas alí en... Iba a dicir en Benidorm, madre mía, como estou inda. Nos Mestre Mateo tiña infiltradas e íbanme comentando. Acaba de levar o premio, tal. E empezaron a mandar mensajes. Estaba con Alicia pedindo unha ronda e díxenlle a Alicia que ganou o Esther, tal. E puñámonos os dous a berrar e pouco máis. Ai. E seguindo festa, o sea, que moi ben. E despois, Claro, mandaron celebrando. outra vez que había levado outro premio, outra vez. E toleáronche bastante, no? Que me dixo Maribel que che estaba falando bastante xente. Sí. Maribel é a de estilismo de TVG, pa que non saiba. Bueno, pois iso, que eu encantadísima de que, bueno, vos as tres que estuverades alí. Jorge estuvo presente en alma, creo que sin estar fuches o protagonista da noite, porque é que todo o mundo falou do vestido, porque eres un puto crack, entón, pois... Tamén quero dicir, o ano que vén espero estar seleccionado a mellor vestuario ou algo. Claro, desde aquí facemos un chamamento a Contrataciones Jorge de Álvarez. Sí, arroba Jorge de Álvarez. Que quero Estrategia de marketing, nós como departamento digital dicimos que está xenial, esto está moi ben feito, moi ben fiado. Pois, Sí. pois tes tempo neste ano a facer cualquier vestiario de calquera serie e aí vas, é dancho. Ah, ou de algún... Pero ten que ser de series ou de películas ou de que vaya. Tamén De de calquera, sí, de películas ou de series, tanto ten. Ou de videoclips. De videoclip, Bueno, sí, videoclip, no? O videoclip en sí, no? Non sei. Non sei como vai Non iso. sei. Tú entérate. Claro. A mí que me Entérate metan como que aí. che teñen que dar. Eu é pa ir ao mestre Mateo. Ai, pero ves igual, Que che ven, conseguimos claro. unha invitación. Claro, deixamos un trípode, eh? Claro, ves, Bueno. ves acreditado como reporteiro de TVG. Comentas os looks en directo alí. Claro, unha americana Claro. que non Claro. que faltara. Ves de Ah, no, comentarista si vou a rajar chamando dos así a estilismos. atención, guai. Aparte, había outro look meu nos mestre dunha influencer, sí, de Cuca Olveira, que me mandou unha foto con Ah, sí, que estuve con ela, sí. Que levaba da nova colección. Pero ela non o fixeches tan apurado como a min, entendo. No, ese é o que vou presentar da nova colección e era unha pieza. Eso é o que queres que vaya a presentar eu? Eh? Eso é o que queres que vaya a presentar eu? A Viana? No. Bueno, a Viana No. tes que presentar o desfile, pero estades Ah. todos invitados, eh. Rodrigo tamén, que está aí moi calao. Eu quero muito que tu. É assim, eu continuo ofendido porque é que a Esther levou um vestido teu e eu não. Eu não continuo sem Rodrigo, perceber. Non te piques. Xa haberá máis ocasións, vale? Non, Espero non, bem que sim. Olha, por acaso eu quando estava agora lá, havia pessoas, homens, que foram de kilt à gala dos Mestre Mateo. Foram com as saias, chama-se kilt também em galego? Não. Como se No, chama? As saia. saias, as saias Eu creo que se usam. refire a A un saia kimono. escocesa. Sim, como é que se chamam as A un saias kimono. escocesas? Kimono. Kimono é os A saia coisas. Kilt. Escocesa. Kilt ou algo, kilt. Claro. Kimono não é um roupão. Ah, é unha tableada destas escocesas. É, e houve pessoas, houve homens que foram com a saia escocesa. E a Bia tinha-me dito, olha, Para o ano, se forem nomeados, vens assim. Porque nós cá em Portugal temos uma universidade em que o traje masculino é a saia escocesa. E eu acho muito bonito e interessante. Aliás, há um mito que é quem usa uma saia escocesa não pode usar cuecas, não pode usar roupa interior, tem de estar todo nu. Sim. E a Bia tinha-me dito, para o ano, se forem nomeados para qualquer coisa, vens com uma saia escocesa todo nu por baixo. Sim, e eu disse, está bem. Portanto, Jorge, se... No. Yo, Jorge no. Como era? Jorge. Não, não é Jorge. Como é que é em galego? Ah, mira como No, en galego non lle gusta. Não, não gostas em galego, Jorge. Non me gusta, porque eu chámome Jorge, non claro. teño que traducir o nome. Ok, então, Jorge, se para o ano eu for à Galiza nos Mestre Mateu, eu quero uma saia escocesa feita por ti, sem mais nada. Escocesa non, galega. Pronto, uma saia escocesa sem mais Escocesa nada. barra galega. É uma escocesa galega sem mais nada. Mas tem de ser feita Vale. por ti, senão não uso. Pero tamén teño que estar nominado aos premios, si non tampouco se fago. Moitas Bueno, peticións, eh? estamos pedindo demasiadas cousas. É justo, é justo, é justo. Pode ser. Unha saia como as dos bailarís das Tanxugueiras, Ah. claro, Ah, claro. sí. Así, Pero así sí que va entón guapo. con esa tes que levar cuecas, porque daba un media volta Sí, sí. e subía bastante. Sí, sí. Não, mas o interessante é esse. É tu dás media volta e vês, oh, está ali qualquer coisa ou não. E ficas na dúvida. Quero Cuando roubar o vai- protagonismo. Sí. Sí, este vén aquí a ser o protagonista. Quen, Rodrigo ou eu? O Rodrigo. Rodrigo. Não, o Jorge. No, no. Íbavos contar que decía que cas saias dos bailarís de Tanxugueiras que se enseñaba todo. E cando viñeran ao Luar, os bailarines, cando daban a volta, pois a un deles veíaselle todo. Menos mal que levaba calzoncillos. Ai, pero teño unha foto que se levantou a saia toda, sabes? E era un círculo que quedou moi guai, pero veíaselle todo. Claro, claro, eso hai que ter cuidado. Pero bueno, o Rodrigo non é bailarín, entón pode arriscar e ir sen nada. Eu arrisco. Bueno, rapaces, imos despedirnos xa de Bolas 3 e de Jorge tamén. O dito, moitas grazas por estar aí dunha forma ou doutra ese día. Sodes maravillosos. Jorge, mil grazas por ese Nada, espectacular vémonos vestido. no desfile de Viana do Bolo. Vémonos, vémonos. Temos que facer máis cousas xuntos. Sí, sí. E nada, rapazas, que tamén grazas por todo o traballo que levastes ese día, que sodes maravillosas, que vos quero moito. Vémonos Moitos parabéns pola por ese redacción. premio, que está moi merecido. Moito obrigado, Veña, obrigado. beixiños pa todos. Chao. Chao, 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 chao. Ai. Olha, que tá xente máis dito. linda. Para o ano vou de kilt ou saia escocesa sem nada, porque eu não preciso de dançar. Vale, pero po ano xa non estamos nominados, eh? Esto xa non vale pasar, así que téñennos que invitar. Temos que facernos amigos de un nominado, dun candidato, que non se pode dicir nominado. Estamos candidatos, estamos com outro programa. A gente, entretanto, inventa qualquer coisa. Sí, sí. Mas vamos Portugal estar, que é para eu ir non com... se usa calciña, son todo cuecas. Há quen usa o anglicismo boxers para as cuecas masculinas. É. Tudo. Eu gosto, por exemplo, eu uso boxers, que são aquelas maiores sim, que fazem sim, um bocado sim, da perna. Sim, Eu não gosto daquelas assim justinhas, assim que apertam assim. Eu essas não gosto. Fico assim. Eu não gosto assim de estar mais à vontade. Vale, vale. Quédanos entendido, Ló. Boa. Bueno. Quem vem mais? Quem vem hoje? Quen vén máis? Pois quen vai vir? Pois vén o equipo do Dígocho eu, e vén Alba Mancebo. A ver, que entrou entonces por aí. Hola, boas, boas, que tal? Bem-vindos! Que tal? Que tal? Hola! Vaya noite aquela. Alba, tu estás com o cabelo da gala, ainda não lavaste? Eu adáptome, xa ves, tanto che levo unha chaqueta de chándal así de calquera maneira como un vestido de diseñador. Estás sempre ótima, Alba. Olha, foste para além da Esther, que estava maravilhosa, foste muito comentada também cá, porque tu estavas super bonita, super elegante, Sí. maravilhosa como sempre. Obrigada. És muito linda, fantástica e Gostamos muito de ti. Carlos, só tenho a dizer, tu és um pai para mim. Então? Porque eu gosto muito de ti, não vale a pena estar aqui a partilhar, porque tu és mesmo um pai. Rocio, de coração, obrigado por tudo. Carlos também, vocês são fantásticos. E todo o carinho e todo o amor. Vocês são lindos e obrigado por tudo. Queria-vos agora agradecer publicamente, já agradeci em privado. Sim. E dei muitos beijinhos neles, mas agora publicamente, obrigado por me deixarem fazer parte deste projeto e por estarem sempre connosco. Vocês são lindos, maravilhosos e obrigado de coração mesmo. Sí, que Grazas a ti. No, obrigado a vocês. Sabes que pasa? Que a noite foi tan emocionante e tan inesperada, porque sí. Como non contábamos, Absolutamente. Pois, houbo tantas cousas que quedaron no tinteiro por dicir aí arriba, verdad, Esther? Moitas. Que cando baixamos eu empecé a recordar cousas que me gustaría dicir e que non dixen. Esther supoño que tamén, Rocío tamén, Rodrigo tamén. Sí. Pero agora, como temos este espazo pa espraiarnos e pa dicir o que queiramos, pois podémoslo dicir. Quero dicir, agora aquí non temos ni límite de tempo ni ninguén que nos toque a orquestra pa que calemos. Xa. A ver, sei que está aquí Alba, eu empezaría polo principio, non? Que foi ese momentazo... Polo principio da nosa relación, Alba. Polo No, momento no que Alba corría o ano por parte 2018. da Academia do Audiovisual que tiña que entregar o premio a mellor comunicadora ou comunicador. Como foi ese momento, Alba? É que, claro, eu sabía desde había tempo. Xa. Non dixen porque eu non quería tampouco precondicionar nin nada así, pero eu tiña o guión. Entón eu sabía, pero deime de conta ao chegar alí o día da gala para ensaiar, porque eu sabía a que premios nos tocaban a Chechu e a min, que nos estábamos de parexa. Sabía que Chechu daba de mellor comunicadora. Eu toda chinada, en plan, jova, por que non me deixan dar a min o de mellor comunicadora? Que putada, tal. Ata que me dei de conta de que a quen lle tocaba falar non lle tocaba entregar. Creo que case preferín que fora así, preferín darllo eu a Esther na man ca dicir que o premio era para ela, que iso dixo o Chechu, que por certo foi simpatiquísimo porque claro, el tiña o sobre e el abriuno e queríamo ensinar en plan que sí que ela, eu que non o quero ver, non quero ver. O sea, eu quería que fora sorpresa todo o tempo. E de feito o momento fui, o sea, eu estaba, levaba xa todo o día dando a turra con todos os organizadores da gala, coa xente da academia, en plan, aí vai a comunicadora, nada de comunicador, tal. Sí. Xa, bueno, ben se ve que a miña reacción foi, o sea, agarreime Bueno, esa foto túa ese momento de que parecía que che iba a dar algo. Por favor, é que eres tan bonita. É que eu creo que foi alivio. Sí. Foi unha sensación super rara, como dunha felicidade, o sea, tremenda, evidentemente, pero foi como un alivio de eu que me deixo levar tanto polas paixóns e que son me deixo levar tanto pola ira, porque é verdade, son moi paixonal nese sentido. Foi como un alivio de, vale, non teño que romper nada aquí. Xa. Oe, si queredes o que podemos facer é recordar o momento en que Esther recibe o premio, vemos o momento íntegro, imos facendo paradas e imos comentando. E ti tamén, de paso, Esther, vainos dicindo o que che pasaba pola cabeza nese é momento. moi chungo de explicar todo esto, É moi difícil, porque, moi a ver, era todo moi incontrolable. Pero a ver, imos poñer o Bueno, espera, o antes de que o poñas, eu vou dicir que sí. que no fotocall fartástesvos de escoitar tú e a Rocío que eu non quería subir. O sea, no sí. fotocall estaba pasando ben. De momento, o sea, por momentos acordábame que facía eu alí, pa que íbamos nós alí, e decía, uf, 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 que mal. Eu díxenvos toda seria, non quero subir. Non quero subir. Sí. Eu dixímolo toda seria, eu non quería. Cuando xa estábamos sentados nas mesas que nos estaban dando de comer, non comín, comín unha rodaja de salchichón. Foi o que comín. Pero hai que explicar, hai que explicar Tamén non había Case todos, tamén non había moita comida. Bueno, pero é que Explica, Rodrigo, como foi o protocolo da gala para xente que non o viu, o sea, que non estaba alí. Como foi? A ver, explica. Mas a parte de comer ou a parte das fotografias? Todo. Como foi de horarios? É assim. Primeiro ti chegaches tarde ao photocall. Eu cheguei tarde, já expliquei, não havia cinto, cheguei tarde e lá está. Eu estava-me a fazer de noiva, eu tinha vindo de Portugal, fui-me vestir e não sei o quê, não havia cinto, cheguei tarde e estava o photocall onde primeiro tiravam as fotografias e depois havia todo um percurso de entrevistas com aquelas meninas que estávamos a ver agora, a Jaysa, a Xúlia e a Shaina. E portanto... Hã? Xiana. China, oh, China, China. No, a verdade é que dicir os tres nomes seguidos non é fácil. China é un país en inglés. Sí. Não, isto era um exame para mim. Mas pronto. E entretanto havia coisas também no meio a acontecerem. Quando nos sentamos havia 4 bocadinhos de queijo e 5 bocadinhos de chouriço. Contounos. Eu contei. A ver, era todo moi fisno. Hai que dicilo, eh? Era todo moi fisno. Ahora, viño había para dar a tomar. Eu bebí un vaso de auga, pero viño para quen quixera. E nós comemos aqueles bocadinhos e depois trouxeram-nos e um quinto de empanadilha. Tinha um bocadinho de empanadilha também. Pero porque era delicatessen. Era exatamente. Delicatessen. Era gourmet. Gourmet. E depois disso veio o quê? O que é que vinha depois? Gelado. Geado. Que non chegou. Eu o xeado non probei. Na nosa mesa non chegou. No, cando empezaba a gala tiñan que quitar toda a comida para que a xente non salira así ca boca aberta. Claro. Ou seja, quando começou a gala, eu olhei para o lado, de um lado meu tinha a Rocío, do outro lado tinha a Bia, e perguntei, e para comer? Porque eu como muito, eu sou pequenino, mas eu como muito. E assim, não há nada para comer. Eu para Galicia para pasar fome, porra, Rodrigo. Mas eu passei fome. Mas depois eu percebi porquê. Era muita emoção. Se nós comermos muito, depois há uma paragem de digestão, claro. A malta morre em direto. Claro, e depois ou davas o discurso e arrotavas, ou algo así. E arrotavas, ou vomitavas, e portanto eu percebi E tampouco a había moito tempo, eh? Non. Non houve tempo comer, nenhum. Entón, claro, mellor que fora claro. pouco. Portanto, é que de feito, nós fomos tarde para nós fomos xa tarde para o sitio onde estaban as mesas e para tal. Entón, mas olha, aínda bem, porque se tivéssemos ido cedo, tínhamos ficado sentados e não tínhamos não ias comido. Comer. Assim, fomos tarde e não comemos, pronto, foi naquela, pronto, já está. Mas olha, a comida, aquilo que te serviram estava ótimo e foi tudo, e mesmo assim a gala foi comprida em termos de tempo, foi longa. Foi longa. Sim. Mas foi rápida, sempre ou seja, longas. Era uns atrás dos outros. Agora melhor coisa, agora melhor coisa, agora melhor coisa. Portanto, não foi seca. Foi interessante, foi bonito de ver e o facto de melhor comunicadora e melhor programa terem ficado mais na parte final fez com que nós estivéssemos sempre sempre à espera, não é? Porque estávamos sempre à espera da emoção. E, portanto, a construção da gala em si, eu acho que estava bem feita. O facto de não haver muita comida foi inteligente, que era para depois a malta dizer, eu quero agradecer, estou muito... Tudo em direto, era uma chatice. Portanto, foi ótimo, foi ótimo. Onde estaba Alba? En que mesa estabas ti? Porque cada ao lado da miña. Unha mesa diferente. Sí, separáronnos a todos. Todos separados. Fiquei triste. Nós estábamos na 32. Entre o grupo. Nós estábamos eu vi a Alba, o sea, eu estaba entre a vosa e a de Alba, pero estaba máis cerca de Alba, creo. Sí. Eu miraba para atrás, facíamos así e non me facíades caso, non me víades. Sí, ao principio non eu mirábame. Non sabíamos onde estabas ao principio. A Esther de frente, sí. Sí. Eu puñame nerviosa porque eu sabía, o sea, Alba dixérame que iba a estar no escenario cuando deran o de comunicador. Entón eu estaba mirando pa mesa de Alba, entón eu estaba, vale, tranquilos porque aínda está aí sentada Alba. Aínda falta, está aí sentada, aínda falta. Vale, tranquilidad. Eu estaba todo o rato mirando pa ti en plan, vale, aínda está aí Alba, vamos bien. Xa. Pero todos os momentos previos nos que fun microfonarme, volvín, despois o paripé alí Que fixemos na mesa, Esther rozando la histeria todo Eu estaba histérica, sí. É que ademais, claro, creo que estaría moito mellor... Bueno, no, ou igual no, igual estaría igual de mal, pero si estuvera na mesa con todo o equipo, con vos, Carlos, sí, Rocío, era outra cousa. Rodrigo, era outra cousa, pero é que a min puxéronme na mesa do presidente da Real Academia Galega, sabes, que non tiña nada que ver comigo. Houbo xente que me preguntou se era o meu pai. No, o meu pai, a miña mãe, o meu irmão e a miña amiga Paula estaban atrás de todo noutra mesa que non enfocaron pa nada. A tua amiga Paula gostou muito da gala. A tua amiga Paula gostou muito. Gostou. Pasou ben. Bueno. Un saúdo para Paula, que nos está vendo. Eso. Paula, un beixiño. Saúdo pa toda a xente que le veu ali ese día. Olha, eu conheci a tua mãe e o teu pai e o teu irmão e o Adri, e foram todos muito simpáticos quando me conheceram, muito queridos, deram muitos beijinhos e, portanto, um beijinho muito grande para a família da Esther, são 5 estrelas. Son maravillosos, aparte é como se os coñeceses de toda a vida. Eu xa coñecía o pai. Eu xa coñecía o pai. Dunha vez que fomos a Verín, acórdaste, Esther? Cando fomos ao meu instituto, sí. Sí, aí coñecín ao pai de Esther e a nai coñecina bueno, o sábado, ia dicir onte, que pasou moi rápido. Sí. Olha, moi rápido. Eu teño unha percepción super rara desta semana. Sí, sí, porque é como sí. Estar aterrando de todo aquilo, no final, sí. Pero aínda estamos no primeiro día, non sei cando... Uf. Sí. Dime aquí se o pai non son eu, claro. Tú eres o pai adoptivo. Adoptivo. Oe, que por idade podía ser, eh? Eu teño 48, ti tes 24, eu podía ser o pai, perfectamente, quero dicir. Perfectamente. Por idade... Non dava, Non parece, non parece que teña 48, pero teño 48 xa. Aquí donde non dava para seres 48 para 24. Xa o con 24 non podía ser pai con 24 anos eu ou que? Claro que podía. Bueno, eu fun pai con 20, con 29, con 30. Oi, Rodrigo, xa vas tarde. Xa vai sendo hora, de empezar a... Tes de que poñer a mans á obra. Olha, até já, vou começar já. Ai, bueno, pois, en fin, que nada, que si, eu estaba histérica. Como non podía compartir esa cousa con naide, solo co Adri, que era o único que estaba na miña mesa, pois eu non falaba, e o Adri así collíame da mao e tal, e eu, ¡ah! En plan, non quero saber nada, Dios. Fatal, é que non sei explicarlo, pero estaba fatal, sí. fatal. Nin lle beliscaches ni nada polos nervios ni nada, porque lle podías andar aí a beliscar, no, eso no. Que beliscar? Que é beliscar? Beliscándolle a él no brazo ou algo así, cando te pos nerviosa. Pellizcar? Sí, beliscar, sí. Beliscar. Ah, ai, mira, digo eu. Beliscar. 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 No, eu digo, nos diximos rebeliscar. Rebeliscar. Rebeliscar, porque con máis saña aínda. Porque sodes máis rabudos, vos. Sí. Pois bueno, nada, queredes que vexamos o momentazo íntegro e ímolo comentando e imos parando sí. en función do que vaya pasando. Se vedes algo que hai que comentar polo miúdo, dispara e eu paro, vale? Pois veña. Veña. A ver, vou poñer primeiro o discurso de Esther. Primeiro o momento de que len o nombre, porque eu quero que se vexa o abrazo de Alba, por favor. Sí. Está todo completo. Finalistas a mellor comunicador ou comunicadora son... Mira, tía. Esto, eu aí estaba morrendo. Estaba morrendo que escolleran iso. Paco Lodeiro. Xa. Vestida de bruxa. Era unha premonición, eu creo, eh. Rodrigo É que me estou bueno, Rodrigo é un crack, eh. É maravilloso, Rodrigo. Querémoslo un montón. Simone Saibene. A Simone non o coñecemos, pero bueno. Ten cara de bo rapaz tamén. Ai, Dios mío. O mestre Mateo, a Mirade pa Alba. Para mira miña cara. Esther Estévez Casado. Ai! Hai que poñelo outra vez. Por favor. O mestre Mateo, a mellor comunicadora. Mira, estabas nerviosísima. Estabas mal, Alba. tú. Alba estaba atacada. Parecemos esa cara. Sí. Alba estaba atacada, mira, sí, en plan, como non diga Esther, vaime dar un soponcio. De feito, Alba, espera, para un segundo. Alba dixérame a min os días previos que eso, que ibas a estar no escenario. É que eso era bo e malo, porque se non salía eu, que a túa cara, igual, inda que quixeras moito a persona que salira, que iba a ser un poema, non? Parécenme tres homes maravillosos, a Rodrigo Vázquez el xa sabe que o admiro moitísimo e que o E a adoro. Paco tamén, saúdo pa Paco. Eso. Saúdo pa todos, que o merecían, vaya. Eu nese momento daba igual o nome que fora a sair porque eu son transparente, ben se me ve, vamos, e íbaseme ver na cara que era odio infinito a calquera nome que salira que non fora o teu. Houbo xente que comentou que foi pena que non leras ti o nome para non facer, o sea, para facer o tema de Pedro, como Xa, ou o de Rosalía con jolín, nos premios con Raúl estes. Alejandro este, non? Sí, que dixo Raúl. Esta. Xa, eso tamén molaría. A mim aqui a Casi Alba prefiro isto que foi, eh? A expressão da Alba antes de saber o resultado é quase a expressão antes de saber, quase a expressão quando se faz o teste de gravidez. Sim. E tu ficas na dúvida, vou ficar muito feliz se der positivo, vou ter um filho, mas também vou ficar muito feliz se der negativo. E então a cara dela tá tipo... E quando sabe é tipo... Foi muito foi brutal, foi brutal. A ver, vamos ver a cara que pon cuando Veña, vai así. fixadevos ben na cara. O mestre Mateo, a mellor comunicadora, para Esther Estévez Casado. Ai! Estévez, a creadora De feito, o sea, bueno, a Esther aí co Adri, eh? Aí estábamos mandando beixiños. Sí, e nós a ti, nós a ti, nós a ti. sempre moitas alternativas. E cunha proxección intensísima en redes sociais, Eu en YouTube, aí en iba, TikTok, en Instagram, eu non sei. Un programa en Voando, continua evolución. ¿no? Sí. Usando palabras que sempre di Esther Estévez, que a xente fale galego sen medo e Aí, cando sen fixen medo aos este erros. xesto. Moita xente de fora de Galicia Espera, ademais, pausa dixo un segundo, pausa. Claro, eu dixen, vale, vamos, eu xa nin me parei en abrazar máis, dixen, hai que subir Esther, veña, va, eu, en plan, vamos, porque hai que ir. Estaba rollo en piloto automático, pero iso todo o tempo, pero non era consciente de que a Alba estaba entregando, o sea, sí que o era, pero nese momento fóiseme totalmente. Entonces, cando fixen así coas mans, foi cando vin que a Alba me iba a dar. E foi superforte eso. Sí. E aí a miña cara, cando estou vendo, e digo, no, por favor. Foi brutal, sí. Seguimos. Sí. Veña. Recordaba os seus antepasados galegos vendo este programa de cando Ai, oh, abrazo, apertín. Así actualiza o galego. Ese Buah, que nos dixemos tanto con esas miradas. Repercusión. Que lle estabas dicindo aí? Que lle estabas dicindo aí, Alba? Eu táballe facendo, é que xa non me acordo, porque eu estaba nerviosísima tamén, pero táballe facendo, é que xa o sabía, é que eu sabía que cho iba a dar, é que xa o sabía, algo É que así. ese momento Levo toda no a semana dicíndocho. Ese momento, é que, de verdad, paréceme superbonito. Pa min foi máis tempo que nos paramos aí, pero realmente foi moi pouquiño. Pero eses segundos nos que estuvemos así, dixémonos tanto ca mirada que eu casi me puño a chorar aí. Logo, quedei serena, Imagínate. pero buah, é que non teño palabras para describir ese momento, en serio. Estupendo, con moitísima repercusión, que está levando a cabo a nosa compañeira xornalista de Verín dende setembro de 2019 no Departamento Ai, de Tempo favor. Real de Área de Informativos da Televisión de Galicia. Bueno, e aí eu estaba en plan, bueno, como afrontamos esto? Sí, e agora que digo, non? Mas tiveste Totalmente. muito bem, tiveste Bueno, muito moitísimas bem a falar. gracias, á Academia primeiro por este recoñecemento e por poñer en valor as redes sociais que hoxe son moi importantes e o galego tamén ten que estar nelas. Aproveito tamén para poñer en valor o traballo que facemos nas redes, que agora o foco está no Dígocho Eu, pero que na TVG hai traballo constante nas redes sociais. As Bueno, perdoa, non sei se vos fixastes que o presidente da academia, cando dixemos galego redes, Sí. como que se lle iluminou a cara, non? Sí. En plan, que Si guai, logo que guai. sacamos unha foto con el e dixo que iba a imprimir e poñer aí na porta da Real Academia Galega. Sí. Miñas compañeras están traballando agora. Aí De verdade acordándose das que compañeiras, creo que moi é o bonito. departamento con máis ilusión e con máis creatividade e que máis traballa, así que, bueno, este premio Aí estábamos aí os compis aí. Aí estaba Beatriz tamén. Rocío, ti estabas emocionada, eh? Ti aí Buah, estabas soltando lagrimiñas. Vos choraste? Pode ser. A mí saldouse unha lagrimiña, pero vamos, máis dunha Varias vez veces. e tal. Eu son Sí. super, super chorona e o meu medo era, eu vou empezar a chorar aquí como se estivésemos, non sei, <laughs> en plan tal, e non poder parar, porque de verdade son unha persoa moi chorona. Estaba moi, moi, moi emocionada e parecíame é que vamos, non sei, que era todo tan emotivo, tan, non sei, superbonito todo. Sí, foi Tan superforte. simbólico, tan, Sí, tan moi guai. simbólico. Sí, eso, que vamos a lagrimilla. Non son capaz de expresar o que foron estes 2 anos pa min. Solo digo que o meu traballo non me pode gustar máis, podo estar pasando o peor día do mundo, que é poñerme a gravar ou empezar directo en Twitch ou sexa o que sexa, que se me esquece todo. De aí que pensedes que ai, que maja esta rapaza que sempre está sorrindo, que non sei que. Pois todos temos días bos, todos temos días malos, pero é empezar, a maxia empeza Falas tamén, muito ben bueno, pois por galego, eso, Esther. oxalá todos experimentedes eso no voso traballo, porque é maravilloso. E ten razón, o que está dicindo ten razón. Que sorte temos coa profesión que temos, eh? Mesmo. Pois Que sí, sorte. pero bueno, Que que afortunados somos, eh? Pero que non todo o mundo ten os mesmos gustos. Eu oxalá que todo o mundo sinta esto nas súas respectivas Profesións. profesións, porque é o máis bonito que pode haber. En serio. Sí, é precioso. É precioso. Nós pasámoslo tan ben que o tempo se nos pasa super, super rápido. Empezo xa cos agradecementos importantes, que teñen que ser sí ou sí. Non o vexo porque estou miope perdida, pero por aí anda Carlos Amado. Nós estamos aí así. está. Carlos, eres a miña luz, eres a luz do Dígocho Eu. Eres un pai. Bendita hora na que nos cruzamos, os nosos camiños se cruzaron, porque, de verdade, ai, é que estou temblando. Carlos. É verdade eu aí xa me estaba caendo a lagrimiña, eh? Ti que estabas aí ao lado, verdad, Rodrigo? Miraches pa min e eu aí xa estaba Estabas. entre a O lágrima Carlos e que me ficou caía a baba, sabes? Que me É caía a assim, baba ao mesmo tempo. Eu conheço o Carlos desde que começámos a fazer o apontamento lusófono. O Carlos, nesta noite, parecia um bebé. Estava tão emocionado, tão contente por tudo, tão feliz, tão gratificado. Epá, e foi muito bonito de ver o Carlos assim. E quando tu falaste do Carlos, ele começou logo. Sí. Eu, sí. Começou a ficar muito nervoso, foi tão bonito, foi muito bonito isto. Muito. No, é maravillosa Esther, porque a Esther sempre que lle fan entrevistas, e mira que lle fan entrevistas, sempre menciona o equipo, sempre. Home. Sempre. Sempre nos menciona. Pero como non vai ser? É É que ten unha que ser. pasada, quero dicir, eso é algo que fala moi ben de ti, sabes? É un... Pero é que a min dáme moitísima rabia que o Dígocho eu sea eu, porque non son eu o Dígocho eu. As entrevistas sempre son comigo e é que eu non son o todo do Pero- Dígocho eu, pero son se unha a ver, parte. Esther, Pero se non quero estiveses dicir, ti, Esther, o Dígocho eu non existiría. Bueno, e se non estuveses ti tampouco. <laughs> É que é así, Bueno, así de eso fácil. por un lado, e despois que evidentemente en todos os equipos, sobre todo no sector audiovisual, hai caras que se recoñecen, quero dicir, é o mismo que eu nos Castros ou nos futuros Castelos, vanme entrevistar a min sin ser eu a que tuvo a concepción da idea, sen ser eu No, o equipo claro, que e fixo todo sei que non, iso por detrás. Hai sei que unhas non é a caras. mal, xa. Non é a mal que as entrevistas sexan comigo, pero que eso non quita que a min me salga mencionar a todo o equipo, porque é así, o sea, se hai preguntas, É o se que son se preguntas merece, sobre min, é o que dous dedos de frente, vamos, o sea, simplemente. O que Claro. pasa que ti es eso, humilde, Ti es honrada, algo. sensata, quero dicir. E falo, pero porque caía todo isto nas túas mans, eu sempre digo, se caera nas mans de outra persoa este proxecto, a ver quen cojones aturaba esa persoa. Así de claro, eh? Porque sí que creo que do que funciona o proxecto é por como ti és por dentro, por como ti és como persoa, e non só que comuniques ben, que iso é evidente, pero hai máis xente que comunica ben coa que non funcionaría isto, por moitos motivos, pero moito que ten que ver é a túa forma de ser. É que cando cho dixo, eu non cho dixo de coña, dígocho totalmente en serio que creo que non iría así de ben se non foras ti. Joder, moitas gracias. No, é O sea, verdade, eh. No, é verdade. Valorando Aparte, todo o traballo do equipo, obviamente, sí, que infinito sempre. Entre as cualidades que ten Esther é que é ela sempre. Sempre que se pon diante dunha cámara, ela é tal cal así. E esas Pero é que cousas xa non é acábanse solo ser ela, é que ela é como é tamén quero dicir. E é transparente, quero dicir, así como a vedes agora aquí falando no Twitch, é falando nun corredor da TVG ou é cando imos aos colexios ou é... Eu creo que estas cosas acaban transmitíndose sempre que non hai unha pantalla polo medio, non? Entón, bueno, é unha das cualidades que tes. Unha das múltiples cualidades que tes. Veña, seguimos Bueno, vendo. Eso, seguimos. Grande, de verdad. Grazas por sempre, por estar aí, por ese setembro de 2019. Aí xa estaba chorando eu, eh? Ver as posibilidades comunicativas que outros quizáis non A Rocío poden ver tamén, eh. en verán. Sí. Sí. Sempre, Empezar, sempre tirar. Esther Medina. Esther Medina. Rocío. Sí. Rocío Rosa Pérez, Sierra, a nosa lingüista, a que de verdade resolve todas as nosas dúbidas, que non son eu é ela. Aí. Rocío, a persona con máis paciencia, que sempre está aí pa axudarnos, que te quero moito tamén. Rodrigo. Ai, que linda. E Ai, isto, Rodrigo. Rodrigo, Para, Stop, para aí. stop. Equipo. Stop. Isto tamén é moi importante. Destacar e que sexa visible o traballo dos lingüistas nun medio no que se emprega a nosa lingua, que non é habitual que nas empresas haxa lingüistas, nas empresas de comunicación que utilizan o galego, non é normal, que non é habitual que os haxa, e debería habelos. Claro. É importante tamén visibilizar que aí está, e que aí traballan, e que todo o que sae, sae por eles, e cando sae mal é porque non se lles consultou. Quero que quede claro todo isto. Exacto, sí, é que eu por eso, entre outras moitas cousas, por eso sempre quero mencionar a Carlos e a Rocío principalmente, porque é que eu creo que os tres temos o mismo peso, cada un no noso, pero que si falta un, cae o barco. Claro. É que é así. É así, é que Rocío, vamos, aparte de que o teu papel é fundamental, eu sempre digo que, bueno, que quero moitísimo a todos os lingüistas da tele, pero que eu quérote a ti no equipo, porque traballamos tan ben contigo, fasnos tamén todo tan fácil, adáptaste a todo, explícasnos todo, é maravilloso. É moi prudente, Rocío, eh? É unha tía moi prudente que E ten que selo. tamén é a que nos pon os pés na terra ás veces, que nos di, Claro. bueno, cuidado por aí, cuidado por aí, que non vaiades. Home, pero normal, logo metémonos en polémicas de sentadelas, e Claro, claro. de sentadela, estas cousas Que conste que o de sentadela non foi culpa nosa, eh? No. Eso xa o aclaramos Xa. no seu momento. Pero Non eu foi culpa traballo encantada neste equipo, é un ambiente que me satisfai un montón, que non sei, é todo impresionante, é un ambiente tan bo que compensa enormemente todo o traballo e que o fago encantadísima e é xenial, <laughs> é que é xenial. Pois que quede aí constancia da importancia dos lingüistas, neste caso na túa, porque eres maravillosa. Moitísimas grazas. E no caso do galego máis, porque temos máis contaminación, entre comiñas, non? Porque somos dun sitio onde se falan dúas linguas, onde o castelán ten un peso enorme, Claro. e é prácticamente imposible moitas veces, non falar sen meter un castelanismo polo medio. Entón, o voso papel é moi importante. Así que... Pois sí. Gracias. Seguimos dándolle, veña. Que Seguimos. estabas falando do Rodrigo, veña. Do Rodrigo, a ver. Pois xa casi un aniño e, bueno, é como un irmao xa tamén, que eu quero moitísimo, faime o traballo super fácil. Bueno, pois aí estamos dándolle a tope ao portugués, que sempre hai que tender pontes, nunca destruílas. Mira que guai. Aí estabas ti. A cariña que tiña o Rodrigo tamén, Sí, por tamén. favor. Estaba Parecía muito desos meus pais. Estava muito feliz pelo reconhecimento, muito contente porque neste trabalho não é fácil sermos reconhecidos pelo trabalho e pelo que alcançamos. Não é como construir uma ponte. Se construirmos 10 pontes, há uma que está muito bem construída e essa vai ganhar o prémio de melhor ponte. Neste trabalho não é tão direto assim. Nós, como artistas, Podemos fazer o melhor trabalho do mundo e muitas vezes não é reconhecido porque há muitas coisas pelo meio, há muitas variáveis e neste meio é difícil sermos reconhecidos pelo nosso trabalho e só pelo nosso trabalho. Graças a Deus tu fazes um trabalho incrível e graças a Deus o teu trabalho é reconhecido e eu estava muito contente e muito feliz pelo reconhecimento que tu tiveste, porque é 100% merecido e não é fácil alcançar aquilo que tu alcançaste e pelas razões pelas quais tu alcançaste, porque tu foste reconhecida como melhor comunicadora por seres uma comunicadora ótima, nada mais, sem teres de ser amiga deste, sem teres de fazer favores aqui, favores ali, sem ter de ser uma coisa política, sem ter de ser uma... nada. Tu foste reconhecida porque tu és muito boa naquilo que tu fazes. Tu és incrível e o orgulho que é para alguém... Eu trabalho nisto já há alguns anos, sou novo, mas trabalho nisto há alguns anos e ver que o talento, a dedicação e aquilo que se dá ao trabalho nesta equipa é reconhecida, foi um presente para mim. Tu teres ganho este prémio nesta altura, antes de saber se íamos de ganhar o melhor programa ou não, para mim este momento valeu toda a viagem. Eu tinha acabado de chegar das gravações dos Açores, vim a guiar até à Galiza, vim para te ver ganhar isto. Sim. Porque eu nunca pensei, e falei com o Carlos antes, nunca pensei que o programa fosse ganhar. A comunicadora talvez, estávamos naquela, é provável que ela ganhe, vamos ver. O programa estava fora de questão porque havia inúmeras coisas a acontecerem paralelamente. Así estábamos todos. Porque isto não... Eu ni siquiera contaba co de comunicador, o sea que, bueno... Sí, bueno, era difícil que non cho deran. Eu creo que era difícil que non cho deran. Pero é que nunca se sabe con isto. Sí, con isto nunca se sabe, exacto. Non sabemos que criterios hai, con que... Eu non iba a levar chasco ningún se non mo deran, eh. Non Porque não é uma coisa reta aqui, lá está. Não é por teres a ponte mais bonita ou mais bem construída que ganhas. Tem a ver com mil coisas neste meio. Sim, sim. E eu ter feito esta viagem, ter vindo, ter pedido os dias na novela, estar aqui convosco e tu ganhares isto, para mim, este momento valeu tudo, valeu este ano de trabalho convosco. Tu mereces mesmo, porque tu és espetacular. E aquilo que tu mostras cá para fora é aquilo que tu és enquanto pessoa, que ainda é mais raro. Porque os atores, para serem bonitos e queridos e fofinhos, é fácil. Agora, seres isso na vida real já não é bem assim, porque eu atores e vedetas conheci muitas. Como tu, artistas como tu, não há, Esther. Artista, estás chamando, eh? Artista. Porque aquilo que tu mostras cá para fora é aquilo que tu és na vida real. E isso é muito raro. E de repente tu seres presente, presentearem-te com este prémio, por tu seres tão pura, tão orgânica, tão humilde, tão tu, para mim isto valeu tudo. Este prémio de comunicadora foi um orgulho tão grande. Eu estava mesmo muito feliz e emocionado por tu ganhares isto, que tu non imaginas. Sí, pero tamén hai que falar un poquiño de ti, Rodrigo, porque eu sempre que me preguntan sempre digo que nos tocou a lotería contigo. Sí, Literalmente. Sí. Literalmente, porque foi encontrarte de casualidade, alucinar cada día pola túa implicación sempre, quero dicir, sempre disposto, non fallaches ningún só mércores, sempre estiveches aí. É brutal a conexión que tiveches con Esther desde o día 1, é dicir, eu poucas veces vin que xurdise a maxia desta maneira entre volos dous, o sea, entre dúas persoas desta maneira, quero dicir, alucinante, alucinante. E a túa implicación co proxecto desde o minuto 1 foi sí, alucinante. Sin tú saber nada de nós, porque tú aí eres unha estrela e non sabías quen éramos nós, nin, sí, nin o que queríamos decir, que casi nin nada. Podía ser como unha broma, porque nós cando contactamos con el por primeira vez, é que, a ver, contamos un pouco como chegamos a Rodrigo, ahora que xa estamos sí, aquí claro, en familia. Claro, explica. A ver, eu quería facer un programa que se chamase Apuntamento Lusófono, onde unha rapaza galegofalante tivese unha relación con un portugués tipo, un portugués que non tivese ningunha relación con Galicia, que non coñecese Galicia. É máis, eu prefería que fose lisboeta antes que un tipo do Porto. Por qué? Porque no Porto aínda poden controlar un pouco máis, sabes? Eu quería que fose unha persoa completamente cega, que non coñecese nada e que empezase de cero co galego e con Galicia e con tal. E nada, foi con Montse Besada mirando aí posibles perfís, miramos a Rodrigo nuns vídeos da RTP que facías un programa para nenos, non? Para crianzas. Nas escolas, sí, nos escolas, colexios, nas escolas tamén. E dixemos, mira este. E eu díxenlle a Montse Besada, sí, pero este non vai querer. Díxenlle eu. Porque logo miramos o perfil de Instagram e vemos que ten, claro. E vemos que ten 200.000 seguidores en Portugal. Entón, non, non tenho, não. Tenho 160, 160. Bueno, bueno. Unha burrada. Entón, claro, eu dixe nada, este vai nos mandar a merda <laughs> directamente. Vai nos dicir que está moi ocupado, que non sei que tal. Pero, oe, foi contactar con el sempre ben disposto, como se di en portugués, sempre con ganas, o proxecto gustoulle desde o minuto un, unha pasada. Todo o que había que facer de raro e de extraño que lle propoñíamos, verdade? Nunca un problema, todo o contrario. Hasta facer un videoclip das Tanxugueiras. Hasta facer un videoclip das Tanxugueiras. Iso é que... E a min o que máis me gusta de todo isto, que non levamos nin un ano, aínda o facemos en maio, é que isto é 50-50. É dicir, nin eu teño todo o peso do apuntamento lusófono, nin o ten el. E a min eso é o que me gusta que vamos a metade totalmente. É como algo noso, pero dos dous de verdad, non que sigo sendo a do dígocho eu, bueno, ven aquí un rapaz, ou ao revés, ven aquí un portugués e eu estou... No jolín, é algo de verdade dos dous, é que o Rodrigo é imprescindible. E aparte, o sentido do humor de Rodrigo. Como capta a retranca galega, como, non sei, eu creo que sí, sí. Hubo maxia desde o minuto un, quero dicir, impresionante, impresionante. Sí. Veña, imos seguir vendo porque senón non acabamos hoxe, eh? Veña. Veña. E nada máis, imprescindibles tamén a miña mai, o meu pai, o meu irmão, o Adri, os motores da miña vida, os que sobreviven a isto que eu estou vivindo, que ás veces tamén me costa sobrevivir a min, e sempre son un impulso pa min. Mira aí o así Adri. que vos quero moito, o resto da familia, o resto de amigos, sodes incribles, resto de compañeros de profesión, que sempre tirastes por min. Bueno, a xente, o público, que este premio é do público. Non quero marchar de aquí sin dicir unha cousa que me recordou esta semana a miña mai, que antes de saír o primeiro dígocho eu, o primeiro vídeo, eu lle dixera, eu xa non me acordaba, ai mamá, por favor, que o vexa alguén, que teña algunha reproducción polo menos. Ai, por favor. E aquí estamos gracias á xente. Así que este premio é da xente. Increíble, non? Que lle dixeras iso. Ai, mamá, que É que eu non me acordaba. Toda esta semana, o sea, toda a semana previa a todo esto, pois eso, eu falo moito con casa, falando un día ca miña mai, bueno, ela estaba histérica, entón estábamos falando sobre o tema, todo iso. Para aí o vídeo. Era. Aí. E díxome, eu non sei se te acordas, pero porque claro, nós empezáramos a facer vídeos, xa tiñamos algúns en decembro, pero lanzáramos o proxecto en xaneiro de 2020. E eu contarei en casa e tal, e eu, pois, eu non me acordaba, pero díxome eso, que o íbamos subir así a YouTube e tal, e eu dixenlle, a ver, non sei se vai gustar ou non, pero por favor que o vexa alguén que non, Antes, porque Pero antes de saír o dígocho eu, fomos a un colexio a facer No. un Ah, sí, sí. A facer un vídeo contando que a zona da Barbanza que se falaba máis galego, non sei que, que foi a primeira vez que fixemos aí un experimento aí de facer algo de xornalismo co móvil e tal. Sí. Foi o previo. E logo eso cuando... Pero eso fora unha reportaxe así aislada, illada. Pero cuando iba a ser o Dígocho eu, claro, era a intención de sacar vídeos, pois eso, cada semana e tal, ou cada día. E eu, a min dábame un montón de cousa estar aí facendo esto, que pa min parecíame unha idea maravillosa, e que tuvera cero reproduccións. Eu tiña aí a cousa de que iba a quedar traumatizada se non o vía naide. E bueno, pois Pois ao final, xa... mira canta xente o ve. E a frase Da final. xente que fala galego, que non fala galego, que de algunha forma pois sempre fai chegar ese cariño, de verdade que sin vós eu non son nada. Unha última mensaxe sobre todo pa rapazada, que quizáis non estades tanto en contacto ca lingua, pero sempre estades aí dando o voso apoio. Nenos e nenas, aprendede todas as linguas do mundo porque sempre vai ser maravilloso, maravilloso, pero nunca esquezades a propia. Grazas. Que bonito. Eso foi Esta é a maravilloso. frase, esta é a frase Esa é a frase. 2022. E aí todos coa baba caéndonos todos. É que Por eso era familiar visualmente. Esa E aí hai un momento, porque eu este vídeo vino dúas veces xa. Aí estades as dúas baixando. Ai, Dios. A min baixando. Ai, Dios mío. Como, como? <laughs> Que nesas escaleiras baixamos as dúas e escóitaseme a min, ai, Dios mío, ai, Dios mío. Ai, xa sí. Porque Estar grande con íbamos eso. as dúas. Mira, esa frase que moita xente Eu vou explicar a movida. Eu non preparei ningún discurso. De feito, eu negábame a preparar nada primeiro porque quería procrastinar con esto, eu non quería pensar que esto podía pasar e non me quería visualizar facendo eso, entonces eu non quería preparar nada e logo pois porque eu creo que as cousas que as hai que facer de corazón e non hai que ir aí a ler nada, que se eu preparaba que non me iba a salir nada. Entón eu o que fixen o día anterior nas notas do móvil escribín Carlos, Rocío, Rodrigo, compañeros de redes, <laughs> escribín, o sea, puntos imprescindibles, evidentemente non podía marchar dalí sin mencionarvos a todos. A reflexión final tamén a pensei porque xusto un día antes estuvemos en que cole estuvemos, Carlos? No Porriño. Sí, no Porriño, sí. E a profesora dixéranos que levaba un montón de tempo os rapaces sin levarlle os deberes feitos de galego porque todos tiñan academia de inglés. Entón estuvemos reflexionando sobre que unha cousa non quita a outra. Entón, pois a mí saliume dicir eso, porque que é verdad, o sea, non é que o inglés sexa máis importante nin o galego sexa máis importante, que non hai que pelexar sobre eso, é que todo é importante, pero non olvidemos tamén o noso. Sí, Por e eso me aparte hai saliu. outra cousa que a mí sí que me gustaría dicir, porque hubo aí algún que outro comentario que dicía, no, é que había que suprimir o castelán e non sei que. Vamos a ver. No. Claro, é O que feito non de que nós podamos falar dúas linguas sempre vai ser positivo. Sempre é positivo. Porque nos coloca nunha posición de vantaxe fronte aos demais. É máis, e diría tamén outra cousa con respecto ao castelán. Hai moitas persoas que son castelán falantes que son grandes defensoras do galego. Grandes defensoras do galego. E que matan polo galego, no sentido de que apoian calquera iniciativa para que a xente fale galego, etcétera, etcétera, aínda que eles despois, na súa vida privada, falen outro idioma. E eses son aliados nosos. Claro. É dicir, que temos que tamén sumalos a eles, non? Pa Claro, que é que a mí non me mola nada esas guerras sobre a lingua, aparte son guerras super tóxicas e non se trata de eso, de que quen é mellor nin nada, é que eu quixen facer esa reflexión porque tiña reciente o que nos contara a profesora esta e porque realmente non é máis importante unha cousa que outra, que pode ser todo, pode convivir todo e non vai haber ningún problema. Sí. Entón, pois saliume E así de bonito. As linguas non deben usarse como armas, non deben usarse como rivais ou como... No, no. No, e ten que estar de boa maneira. Bueno, Albiña. quero... Ah, vas despedir a Alba. Sí, vou despedir a Alba porque Alba, a pobre, fixo un esforzo enorme para falar, estaba bastante mal da gorxa. De feito, tivo Mañán hoxe sí que creo que xa xa. Non falas. Caput. Xa non falas nada. No. Mandámosche un bico enorme. Moitísimas grazas por todo o cariño que lle das ao proxecto, No, que lle das o a Esther, que nos das a todos. E nada, O que é un temos placer. é que agradecervos nós este proxecto, desde logo, a todos e cada un de vós. Bueno, quero dicir, eu xa o deixo ben claro sempre que teño oportunidade de falar, sexa a través de redes, sexa en televisión, sexa en Twitch, que eu creo que este proxecto que, bueno, sempre digo, además sempre digo a frase co taco no medio. O dígocho eu puto xabarín de ahora mismo. Podemos agora xuntar as tanxugueiras e polo menos conseguir que os nenos teñan referentes na nosa lingua. Vos conseguístelo e non hai. Eso nunca vai haber cartos que volo paguen. Eso, desde logo que non. Agora o seguinte reto é construir un universo de referentes galegofalantes. Ese é o seguinte paso. Sí. Ese ten que ser o seguinte. Neso xa se está, neso xa estamos. Eu creo Estamos que niso. iso xa este ecosistema que xa ahora xa arrancou, pa diante. Pa diante. Pero nese arranque vos tedes moitísimo que ver, desde logo. Moi ben, Albiña. Moitas grazas por todo. Alba, Un que te bicazo. queremos Quérovos moito. moito. Gracias sempre por todo, e por ese día, e por ese momento, é que de verdad, non, nunca vou ter No, palabras gracias a ti porque que o sea, é que foi increíble poder facer eso. Pa min foi increíble. O sea, poder darlle ese premio a unha amiga é que non Non hai cuartos Ya me tampouco. puedo morir. Non hai cartos. Que te quero moito. Ai. Eu a ti. Obrigado, Hasta Alba. logo. Hasta logo. Veña, chao, Alba. Traguei saliva pola gorxa pequena e agora estou así. Olha, se calhar foi a Alba que te pegou. Sí. Ela tossiu, apanhou. A Rocío também apanhaste. Ai, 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 que se está complicando esto. Non, eu estou ben. Bueno, ahora, si me permitides, quero explicar como estaba eu, porque eu non era a mesma persona nese vídeo que acabamos de ver que no seguinte, que imos ver, que é o premio do programa. Eu non sei como... Ole, ole, todos enamorados de Alba, sí señor. Non sei como explicalo, porque creo que inda estou salindo do shock, pero eu salín mal, marchei nese momento no que baixo do escenario con Alba, eu iba mal, porque eu subín, xa digo, en automático totalmente. Hubo momentos, bueno, unha cousa loquísima, que hubo momentos nos que eu estaba falando e estábame vendo a min misma e mientras eu seguía falando estaba pensando, que está pasando? Bueno, unha cousa do cerebro que me deu aí unha cousa louquísima. E baixei e claro, todo o mundo super feliz, Yaiza chorando, todos en plan, podendo transmitir as emocións que estaban sentindo, e eu estaba pálida e así. Estaba fatal. E fun ao photocall a sacar a foto e pedíronme que xogara un pouco, pedíronme eso, que xogara un pouco co premio e tal, porque eu iba mal, eu estaba mal, de verdad, a min deume algo na cabeza. Xa. Eu estaba mal. Na foto do photocall estabas estupenda, eh? Que boa foto, está cheia de abdominais. Dixéronme, bueno, posa, vamos che facer un vídeo, non sei que, entón, pois, como que, bueno, pois, movinme, pero que iba mal, eh? E estaba super abrumada, de feito, que está mal pensar esto, porque ahora mismo solo toca pensar no bo e no positivo, pero eu baixei do escenario e baixei dicindo, xa está todo feito, vaise acabar aquí a miña carreira. No. E iba en plan, é que xa está, é que o mestre Mateo, é que xa non xa está, xa a xente vaise olvidar de min. Eu estaba nese plan, estaba super abrumada, de verdad. E está mal pensar así, porque non é así, e agora pois xa o estou vendo con perspectiva, pero de verdad que foi un shock brutal que non, bueno, pois que cuando pasan así cousas moi fortes que non reacciona un. E logo, no seguinte vídeo que vamos ver, que é o vídeo do programa, que eu me quedo así. Sí. Aí revivín. No, aí quedamos todos. Sí. Pero con eso revivín, porque eu xa dixen, vale, ahora estou mal, estou en shock, tense que me baixar isto, logo vexo a familia e xa me relajo e tal, e dixen, xa está, xa o que tiña que pasar, pois era este premio e xa está. E como deron o do programa, revivín e dixen, que me estás contando? E eu alegreime tantísimo por todos vós e sobre todo por Carlos, porque é que é o que dicía o Rodrigo, estaba tan feliz. O Carlos estaba tão contente. Eu quedei, aí entrou unha enerxía outra vez, Sí. salín un pouco dese shock de estar abrumada e de todo. Imos ver. No, imos meterlle caña porque na TVG2 despois ímonos pasar de tempo e logo despois pasa o que pasa. Se non que corten, isto é Twitch. Veña. Cinefilia. Aquí é cando lanzan os finalistas, Os vale? candidatos. Eu pensaba que iba a ser Clac, eh? Eu estaba en plan, vai ser Clac, vai ser Bueno, Clac. é que nós somos moi fans de Tania, eh? Moi Sí. fans de Tania. Tania é un amor tamén. É un amor Tania Lombao. Dígocho eu. Mira que capítulo che puxeron. Sí. Ben, e o programa. O mellor programa de televisión este ano recae en... Dígocho eu! Bueno, Eu non o cría. Ah, flipando, estábamos flipando. Eu nese momento non o cría, eh. Ensalada televisión. Non o cría. E a túa cara... TikTok, Instagram ou Twitter. Un espacio ademais que foi crecendo, que foi transformándose según pasaba o tempo, dende Mira que Rocío. arrancaba a finais do 2019, Eu aí estaba están todo sempre a o equipo, gravar. Esther Estévez, Carlos Amado, a lingüista Rocío Pérez. Un éxito tamén, como Eu decíamos non pecho a boca. Esther, fora de Galicia, en Sinanz, Mira, eu neste momento sí que estaba emocionado, ata lle pisei a cola a Esther. Tranquilo que me ha pisado todo o mundo. Isto puido ser un momento Olha a cara do Carlos, olha o Carlos. Eu estaba moi emocionado aí, moi provocando emocionado. un auténtico tsunami mediático, enganchando a novas xeracións, enseñando en definitiva con aquel vello concepto de instruir deleitando e entretendo a través de pequenas píldoras que permiten divulgar coñecementos de galego útil. E aí está todo o equipo neste triunfo que recollen esta noite. Aí gritaron as tanxugueiras. Eran as tanxugueiras esas, non? Eu por eso despois tamén lle dixen tanxugueiras. Aí está Montse Ves, a da dereita é a que descubriu a Rodrigo, a da dereita da imaxe. Sí. De feito, marchei de aquí cunha sensación super rara porque estou moi en shock, perdón si non estou sendo normal, pero isto é moi forte, o sea, eu non esperaba, bueno, é que estou flipando, estou flipando. <laughs> Vou empezar dicindo unha cousa. Olha a cara do Carlos. Xa que está aquí Carlos agora Sí, eu estaba como Carlos, Rocío, Sí. Rodrigo. Sí, eu estaba Reenganchando co Eu estaba que feliz dicía escoitándovos. no anterior, que Carlos naquela proba supo ver moitas cousas en min. E unha das cousas que me dixo polas que entrei na tele foi porque o meu galego era precioso. E É é verdade. o piropo máis bonito que se me pode botar. É verdade. É que me digan que o galego non vale pa nada. Eso. Que aquí estamos. Aí estaba Bea, mira. Que aquí estamos. E Tania Lombao. E Tania. Así que nada, Medina, eu Montse. Mañá ou pasado ou cando resucite desto xa terei máis que falar e chorarei e rirei agora estou nos mundos, sabe Dios onde. Así que nada, cédolle a palabra xa ao resto do equipo, que xa bastante falei. Moitas grazas, é moi forte. En fin, grazas, grazas, grazas. Aquí alguén está dicindo, o Carlos amarrou ben o premio. Sí. Non soltabas, eh. Non quería soltar. De feito, pausa o vídeo, de feito, pausa aí un mas ainda segundo. non aprendi a falar galego. E todo, o sea, nós tiñamos aí como un atril para pousar mientras falábamos, non nos soltaches. Non nos soltei. Falaches así. Non nos soltei, porque dixen, a ver si se equivocaron. A ver si non éramos Tu fuxías, fuxías co premio. A ver si se equivocaron. A ver si se equivocaron. Vamos a Bueno, escoitar lo que a dixo aí o Rodrigo foi maravilloso, eh. Eu aínda non aprendín galego. Eu vou falar Empezaches ben. português porque estou há um ano a fazer o programa, mas ainda não aprendi a falar galego. Ai, meu Deus. Quero agradecer a todos os meus irmãos galegos. Portugal e Galiza são um só. Quero agradecer ao Carlos, à Rocío e à Esther por todo o amor, todo o carinho. Bía, sí. Receberam-me como um filho e têm-me tratado muito bem. Este prémio é de todas as pessoas que nos veem e que nos acompanham. Obrigado de coração. De coração. Obrigado a todos. Obrigado. Foi aí concreto, foi o punto, Carlos, eh? Aquí están papá, dicindo Rodrigo anda cá. presidente. A Rocío, a nosa mamá. Ben, Pois simplemente agradecer a todos os académicos e académicas, a toda a xente que nos ve e que nos apoia todos os días, que son o noso motivo principal para seguir adiante, e que se cada capítulo serve para dar un pasiño máis e para facer que o galego avance, aínda que só sea un chisco, pois seremos os máis felices do mundo. Qué bonito, ibas moi elegante, Rocío Sí, moi guapa. Estaba super guapa. Gracias. Estamos, bueno, Grazas. encantadísimos e moi felices. Estamos flipando. Estamos flipando. Ti tamén estabas nerviosa, non? Eu Estabas moitísimo. Eu miraba pa toda a xente que estaba alí mirando pra nós. Entre o nerviosa que estaba, que non estou afeita e póñome mogollón de nerviosa de falar en público. Pero Rocío, estaba moi é que nerviosa. eso tamén hai que destacar que, claro, bueno, Carlos e eu estamos xa afeitos á tele e todo, e tú sempre nas entrevistas, no, eu mellor que no, que non sei que. Jolín, subiches a un escenario que estaba mirando toda Galicia pa ti e falaches xenial. Eres a raíña. A ver, e unha cousa, tamén unha cousa, os que nos dedicamos a isto, bueno, salvo Rodrigo, que Rodrigo está acostumado a grandes palcos e estas cousas. Sí. Pero os que traballamos para audiovisual de tele, no? Normalmente non falamos para o público. Sí, falamos no, para claro, unha cámara sí. e temos esa capacidade como de abstraernos, non? Como que en que falamos á cámara, pero estamos falándolle a un punto concreto a unha persoa, abstraémonos de que hai xente, non? De feito, falámoslo no coche cando volvíamos da gala, que decía eu non sería capaz, e dicíasme ti, a ver, que nós cando presentamos ou cando tal non estamos diante de toda esa xente. Claro, impón. Pero a mí impónme moito, a ver, son unha persoa tímida en parte, entón, claro, ver tanta xente, tanto tal, digo, eu teño que dicir o xusto e necesario. Pero moi ben. Pero moi ben. Estiveste moito ben, foi ótimo. Super ben. Póñome moi nerviosa, estaba moi, moi, moi nerviosa. Pois tes moitísimo mérito. Aí, bueno, falaches super ben. Grazas. Boas noites a todos, moitísimas grazas polo apoio, o Dígocho Eu, que é un proxecto moi grande que cada vez se fai máis grande, que nos enche realmente de orgullo. Eu vou comezar dando as grazas á familia, eso que non se debe facer, non, Seica? Teño que facelo. Teño unha familia estupenda que me apoia moitísimo. Neste caso, quero saudar a miña muller, a Isa, que me está vendo desde a súa casa. Desde a súa casa, dixen. Como se non fose miña tamén. É a túa. Pagou a pena. É dela, pagou miña a pena. non. Moitas grazas polo teu apoio, ano tras ano, e tamén ao meu fillo Pepe, que ten 17 anos, que non me está vendo desde a casa. No, non me estaba vendo. É normal. Pero foi el quen me enseñou por primeira vez un TikTok. E a primeira vez dixen eu, isto que é? E dixenlle a Esther, temos que facer un TikTok. E dixo, mah. Pero despois animámonos a facer TikToks e agora mesmo a lingua galega ten 45 millóns de reproduccións desta señora ensinando galego a todo o mundo. A todo o mundo. A ver, este dato había que dalo. Vale, porque moitas veces cando pensamos no Dígocho Eu, pensamos que é unha cousa pequeniña e efectivamente é unha cousa pequena, pero a dimensión de vídeos que chegan a 45 millóns de persoas ou que teñen 45 millóns de reproduccións, que non é Ah, o sea, explica que eso é acumulación, non é que é acumulación de todos os vídeos cada neste tempo da conta de TikTok. Claro, claro. Pero é que Esther é unha burrada. Xa. Unha burrada a nivel digital. Non deixamos de facer divulgación dunha lingua que é minoritaria, é maioritaria en Galicia, pero é minoritaria en España, é minoritaria en Europa, vale? Entón, facer divulgación dunha lingua pequeniña, relativamente, e que chegue a tanta xente, e que vayas a Benidorm e que a xente che diga son de Burgos e sigo a túa conta, quero dicir, é alucinante. E aparte todos os amigos que temos aquí no Twitch os mércores, non? Ese dato había que dalo, porque máis que nada para que a xente sexa consciente de ata onde chegamos, que nós moitas veces non somos moi conscientes tampouco. No, non somos, non somos para nada. conscientes. O noso sempre é pequenos golpes de realidad. É dicir, nós estamos ao noso facendo vídeos, publicando, non sei que, e de repente viralízase algo ou alguén dice algo ou tal, e son golpes de realidad, pero no día a día non somos conscientes, eu polo menos. Sí. No. Por suposto, eles tamén son parte da miña familia profesional. Eu quero tamén ter un recordo para todos aqueles xornalistas novos que están comezando como Esther e os que hai que darlles unha oportunidade, porque fixádevos, ao final pode crearse a maxia grazas a persoas como ela. Hai moitas Esteres por aí e moitos rapaces tamén que queren sair e labrarse un futuro no audiovisual. Temos que apoialos, é moi importante apoiar a xente nova. Isto, mete lá a pausa. Isto foi super Isto é muito importante. Isto que tu estás a dizer é muito importante. Sí, eso tamén o quería ter dito eu e non o dixen porque E eu o que quixen dicir nesa parte era botarvos máis flores e cando me dei conta dixen, ai, Pá, porque não, pero muitas vezes é difícil para a malta jovem que está a começar ser reconhecido neste meio e pronto, a Esther, já se falou aqui muitas vezes, é um exemplo concreto de tudo. E aquilo que tu disseste foi muito importante, Carlos, para muitas pessoas, porque às vezes é difícil o pontapé de saída, como se diz em Portugal, ou a primeira porta a abrir-se, e as pessoas desistem. Muitos grandes talentos desistem antes de começarem porque acham que é impossível chegar aqui. E este programa, o Digo-Te Eu, toda esta equipa e a Esther em si é o exemplo de que às vezes basta acreditar e basta ter quem acredita em nós. Porque é muito importante também isso, que é ter alguém que acredita em nós e que nos abra aquela porta para nós conseguirmos mostrar aquilo que valemos. Eu a parte que quería dicir aquí, concretamente, que se me pasou e que vou aproveitar que estou aquí agora en directo con vos pa dicilo, que non só iso, no caso de Esther, eu creo que é unha tía especialmente valente. O sea, é a característica de Esther. Sí. É unha tía valente, porque se de feito vedes a evolución de Esther desde o primeiro Dígocho Eu, que foi o 1 de xaneiro de 2020, o Twitch que fixo onte, o TikTok que fixo onte, é que parece que pasaron 200 anos, porque foi unha evolución supercrecente. E iso foi posible porque se deixou orientar. Sabes? Porque foi valente, porque o mellor outra persoa diría, mira, eu esta historia non a vou facer, porque non está dentro do que dos canons de non sei que tal. Foi unha tía valente porque se meteu nun TikTok e dixemos, bueno, pois para acertar no TikTok temos que sumarnos á festa do TikTok. E o TikTok é festa e é un baile de disfraces a que nos temos que adaptar. Entón, ela foi moi valente nese sentido. E nos vídeos previos tamén, porque ao principio estábamos nun formato de informativos, tampouco podíamos facer unha cousa demasiado louca, non? Porque os capítulos iban dentro dun telexornal. Pero sí que tiña un toque humorístico cada vez máis e foi posible tamén pola súa valentía. O sea, Esther foi moi valente desde o minuto un. E iso sí que yo teño que agradecer especialmente, que foi sempre super valente. E unha tía con moita coraxe. E nos momentos chungos, que publicábamos cousas en Twitter e a xente desagradable dicía estupideces, ela era a que nos dicía: nós non estamos facendo nada malo, pa diante. Claro. Era ela, sí, ela a que o dicía. Sí. Unha tía que daquela tiñas 22 anos, non? 2 anos menos. Sí. Con 22 anos. E era que lle dicía o tío de 46, pero pasa desta xente, <laughs> sabes? Xa, o sexa que é moi guai. En ese sentido, sí que quedo coa espiña cravada de non dicilo aí, mira. Bueno, home, pero eso xa o sei eu e xa o sabe todo o mundo. Pero, bueno, que sí, en parte, eu creo que co Dígocho Eu abrimos moitos camiños e tamén un deles pois, é un pouco en relación ao que dis, porque eu que acabo de saír da facultade, como quen dice, bueno, na facultade, eu polo menos cando estaba non se tocaba moito tema de redes, todo era moi... Bueno, eu salín dali, cada un saliu coa súa idea, eu estaba convencida de que eu quería facer informativos, e eu cando entrei na tele eu quería ser a presentadora seria, todo así tal. Pero eso chega menos á xente, dígocho por experiencia. Xa. Pero a xente da miña edad, fai 2 anos, chegaba á tele e quería ser esa presentadora seria, sí. Que oe, tal, que no que futuro tamén pode selo igual, eh? Claro, que, a ver, que facer isto non che invalida porque non digo que sea mellor nin peor, estou dicindo que nese momento facer o que eu facía non estaba tan ben visto. Xa. Porque xente que entraba na TVG igual non estaba tan a favor de vir pa redes ou sin ser xente que entraba na TVG, os propios compañeros, é dicir, non ao principio, como é normal, non se entendía o que nós facíamos. E agora estou orgullosa porque agora a xente quere facer TikToks e a xente quere facer redes e a xente quere ser como os do Dígocho Eu. Entón, pois estou super contenta por eso, porque se pode comunicar de moitas máis formas e non estamos aí encorsetados en no que, bueno, nesa parte do xornalismo que non deixa de ser outra parte máis, boa. E no caso de Rodrigo tamén foi para ti unha oportunidade para facer algo diferente do que tiñas feito todo agora, non? Quero dicir, sí, para ti es un actor e agora tamén es un copresentador, non? Aí de E tamén para ti foi cambiar un pouco de rexistro, non? Isto para mim foi um passo grande na carreira, porque sempre fui ator, comecei a apresentar na RTP há alguns anos atrás, antes da pandemia, e fazia o que vocês fazem nos colégios, ia para os colégios falar sobre a gentileza. Como é que vocês dizem gentileza em galego? Gentileza. Gentileza. Ser fofo, ser Preocupado pelo outro. Xentileza. Xentileza. Ah, xentileza. Ah, eu entendía xente ilesa. Ilesa, sí. Não, mas gentileza. Eu tinha um programa sobre a gentileza em Portugal nas escolas. Depois, num próximo episódio, até podemos, se calhar, mostrar uns bocadinhos, se a RTP deixar. Sim. E fazia isso. E isso foi o primeiro projeto que eu tive como apresentador. Foram 2 anos a viajar por Portugal inteiro, nas escolas. E agora apareceu isto. E isto tem um formato diferente, porque aquilo que eu fazia nas escolas também acabava por ser uma personagem. Eu era o Capitão Gentil. Que andava pelas escolas, era o Capitão Gentil, que andava pelas escolas a explicar o que era a gentileza e a espalhar a gentileza. E aqui sou eu. Portanto, vocês conhecem-me fora das câmaras e aquilo que é um bocado como a Esther, aquilo que eu sou na vida real, fora das câmaras, eu sou assim, sou assim. E é para mim um gosto enorme poder ser eu, sem ter personagens, sem ter de representar e poder comunicar aquilo que eu acho que tem de ser comunicado e partilhar a minha vida e as coisas que faço com as pessoas. E isto para mim foi um caminho diferente de tudo aquilo que eu fiz até hoje. E é um caminho que eu gosto muito e faz muito sentido, porque sinto-me muito realizado a fazer isto, porque é mostrar aquilo que eu sou, toda a educação que eu tive com a família, com os princípios, com todas aquelas tretas que nós ouvimos desde novo. Poder mostrar isso a quem nos vê, poder partilhar e receber de volta aquilo que somos, pá, é mágico. E ter encontrado uma Esther que no meu ponto de vista, neste sentido, é muito parecida comigo. Nós somos muito parecidos, sendo muito diferentes. Moi generosos porque vos mostrades tal cal sodes. Sim. Somos muito diferentes um do outro, mas a maneira de fazermos isto é igual. Somos nós próprios a partilharmos a nossa vontade de mostrar e de partilhar. E portanto, acho que isto para mim tem sido uma viagem maravilhosa, mesmo. Bueno, temos que seguir, rapaces, que senón... Muchas grazas tamén a Rodrigo, a Rocío, tamén pola súa paciencia. Non, mas aí quería meter máis cousa pa vos, pero que se me foi a cabeza. Unha experiencia brutal. Eu tamén teño que agradecer, por suposto, aos meus xefes, porque grazas aos meus xefes é posible facer un programa como digo eu. Grazas Concha Pombo, directora de informativos. Sí, a ver, os nosos xefes foron moi xenerosos con nós, que nos deixaron facer cousillas que ás veces... Con moitísimos seguidores en redes sociais e triunfando. Nada, simplemente quería compartir con vos unha das mellores experiencias na vida que tivemos Esther e máis eu, que foi... Bueno, foron máis de unha, pero cando imos aos colexios e vemos os rapaces, as rapazas, gozando con Esther, pedíndolle autógrafos, facéndose fotos con ela, e pensamos, non está todo perdido. Hai moitos rapaces que seguramente falan castelán cando están no patio, pero estamos sementando e posiblemente no futuro acabarán falando galego. Non hai rexeitamento á lingua galega, os rapaces queren galego. Polo tanto, vai pra eles. Non sabedes o felices que nos facedes cando imos aos centros e nos dades o voso apoio. A comunidade escolar, sodes superimportantes para o Dígocho Eu. Pois iso, longa vida. Dígocho eu, graciñas, graciñas. Aí estaba. Graciñas. Graciñas Tanxugueiras. É que as vinte antes dixen eu teño que dicir algo porque estaban alí berrándonos. Estaban berrando. E dixen, Paganelli, claro, un trata de aprender portugués e Rodrigo trata de aprender galego. Así que un crecemento tamén dentro bueno, deste programa. Que maravilla. Que maravilla. Sí, foi espectacular, mesmo. Foi super guai. Eu non sei, eu aínda estou pero bueno, estamos aterrizando e aterrando. Sí. Ai, ai, ai. Bueno, que saibades que todo o que non fun capaz de xestionar ese día, logo o luns, bueno, eu vin este vídeo o luns, no, o domingo pola noite, volvín ver o luns pola mañá mentres almorzaba e viña po traballo chorando. Viña, o sea, cheguei aquí á tele, a xente toda de maquillaxe, pelo, todos, bueno, todo o mundo en xeral, todos os compañeiros a abrazarme, tal, e eu, por favor, Porque non quero chorar. Sí, o recibimento dos compañeros de TVG, todo maravilloso, as mensaxes que nos enviaron, bueno, unha pasada, unha pasada. Moi contento. É unha loucura. Eu non sei, un eterno agradecemento a todo o mundo. E non deixa de ser superforte que o Digo Cho sexa o mellor programa, por favor. Unha pasada. É que é moi forte, é moi forte, é moi forte, é moi forte. É unha Mira que nos din aquí, tamén. yo soy castellano hablante de Valladolid y estoy aquí todos los miércoles. Pois mira, bueno, por favor. Que guai. Que guai. E cando nos din, son de Andalucía e o teu acento é precioso, encántame o teu acento. Entón a mí que, vamos, é que E moitas veces nós temos un concepto malo de nós mesmos, non? Dicimos, va, que o galego, que o acento galego, que non sei que hai xente que se burla, que non... E outra xente que está dicindo, como me gustaría aprender galego? Sí. Como me gustaría aprender galego, que é un idioma precioso. Entón, non hai cartos que pague iso. E o dos colexios tampouco. Xa, Cando imos xa. aos colexios, que aínda estivemos onte, e imos estar o venres noutro, que chegamos alí, cóntalles, Esther, como é? Como é? Pois mirade, no do venres recibíronos tocando a banda do cole. O sea, que é moi forte. E nada, ya chegar e sempre, ah, te digo eu. O sea, que é moi forte. Sí, é unha pasada. É moi forte, sempre queren fotos, é como que, buah, é que somos que sexamos en parte como referentes pa eles é moito, sobre todo porque non ven, deixan de ver o galego como algo de clase, do cole, de lingua galega ou algo así de museo incluso. No, é divertido pa eles e pa min é o mellor, vaya. Que o vexan, que eso é normalizar o galego, sabes? É que non hai que falar pois iso, de literatura galega exclusivamente pa falar de galego e dicirlle a un neno, ai, tes que ler en galego, déixallo ao neno que faga o que queira, que si quere ler que lea, que si quere escoitar música que escoite, que si quere ver o Digo Chou que o vexa, que cante as Tanxugueiras, ai la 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 la, e viva o galego. Eso é normalizar. De verdad. Que ás veces empeñámonos en darlle voltas de máis e simplemente hai que deixar que todo corra. E que flúa, sí. E que claro, flúa. Claro. Está moi guai. Rapaces, estamos xa fora de tempo. Eu, antes de marchar, oe, anda por aí a Beatriz. Queres que eu a chame? Chama a Beatriz. Que Chama lá tu, mandar... chama a tu, que ela vem. Entra a Beatriz. Onde é que estás? Beatriz! Bía! Onde estás, Bía? Espera que saco o quadro. Bía! Não, vamos lá ao quadro. Ela vai. Mas vais mostrar coisas nossas? Non dá hoxe quedamos sen tempo. Só, pero pa semana. Non dá, só para saudala e para dicirlle que grazas, porque, bueno... Então, peraí, deixa eu chamar, porque ela tá lá embaixo com o Camba. Que é para não... Ela tá lá embaixo com o Camba. Peraí. A ver, hai que explicar unha cousa. Nós tiñamos previsto hoxe mostrar parte da viaxe que fixeron o Rodrigo e a Beatriz. Hola! Que ficamos sen tempo. Mira que Hola, Beatriz! Entón? Uau! Entón, como é que é? Tudo como bem? é que foi a viaxe de volta? Foi ótima, Sim. longa, bastante longa, Sim. mas foi muito boa. Como é que foi os Mestre Mateo? Foi unha gala cumprida? Eu não achei, eu gostei bastante. Non ficaste aborrecida con os galegos? Não. Não. Gostaste mesmo? Sim, eu gostei mesmo muito, acho que foi muito giro, foi muito interessante, Sim. foi diferente. Sim. Senti um bocadinho de falta de comida. É. Sim, não és a única. A Bia é como eu, gosta de comer muito. Gosta de comer. Olha, e como é que viste o Rodrigo ali, lá em cima? Eu gostei muito, eu fiquei muito orgulhosa. Eu até lhe dei um presente hoje. Estava muito elegante mesmo. Foi, fez-me um desenho. Vocês Sim, viram o desenho? eu gostei muito. Acho que estavam todos muito bonitos. Já disse que sou fã do vestido da Esther. Acho que ela estava maravilhosa. É tu, que xa comentamos aquí que o fixeches eu estava a ver. Eu estava lá embaixo a ver direto. Que a Bia fez. Sim. Olha, unha coisa. Sí, o debuxo. Sí, señor. Eres un artista, ve. É unha craca. Obrigada. Imos facer unha cousa. Como agora quedamos sen tempo, no programa que ven Sí. imos ver parte da viaxe que fixestes por Galicia, vale? Okay, que estivestes, okay. atención, en Fisterra, non? Sí. No Ézaro. Sí. O Rodrigo está sentindo, pero non sabe o que estamos falando. E atención porque se bañaron en Carnota, as imaxes no próximo programa, bañáronse en Carnota, en Muros, en Noia, en Santiago, en Sanxenxo, Sanxenxo, con barro. Con barro. Sí, acabaron con barro. Sí. E que tal? Cual foi o lugar do que máis gustaste? Eu gostei muito de Finisterra, onde estavam as cabras e os botes. Temos que mostrar os É no próximo que diso programa. temos que falar. Olla, unha coisa. A malta que en España que se mete con os galegos e dis que há moitas cabras. Sí, mas non, verdade. Nós non temos cabras. Non hai tantas. Quer dizer, a Galiza non é característica por ter bastantes. Mas non temos, temos máis vacas que cabras. Temos vacas. Vacas non vistes? Pero cabras. Vacas non. Ah, non, vacas vimos algunhas, sí, vimos algunhas, mas non tantas. Sí. Pronto, pois a Galicia é un país de vacas, non é de cabras. Vacas okay? vimos algunhas, mas non vimos tantas. Algunhas, sí. Vacas. Algunhas, sí. Vimos, sim, senhora, em vários terrenos. E cavalos e tudo. Não, ele via a conduzir, é normal ele não ver. Estava a olhar para a estrada, não estava a olhar para as vacas. Pois, okay. Pois Bea, no próximo programa falamos da vosa viaxe, poñemos fotiños e contándesnos así máis con máis calmiña, que hoxe pois, o tempo fóisenos no da sí. gala. Ok, E que foi moito placer coñecerte en persoa. Sí, igualmente. Unha menina moito xira. É moi simpática, moi linda. Gracias polo cuadro que nos diches. Nada, nada. Depois hão de chegar máis dois, mas pronto. Temos de terminar primeiro. Nada, obrigadísimos. É que foi un placer estar alí contigo, que, bueno, moi ben con todos. Estabas espectacular e vamos, un placer. Igualmente. Então até ao próximo programa. Sí, até ao próximo. Pois veña, Bía. Adeus, adeus. Chao, Bía. Chao, chao, Bía. Obrigado, obrigado. Bueno. Chao. Bueno, Rodrigo, estuvemos rajando de ti, vale? Sí. Olha, eu não estava a ouvir nada. O Camba está aqui. Coisas más. Mais minhas? Túas, sí. Não estava. Sí, estaba Bía. Sí, e o Rodrigo fai non sei que. Sí. Sí. Não acredito, não acredito. En fin, bueno, pois nada, que foi un placer, rapaces. Temos que pechar o chiringo, eh? Espera que pechamos o chiringo cos cabezolos, que vai parar xa a xira dos cabezolos porque pesan moito, aínda me vou cargar algún como premio de deleite. Entón vámonos deixar tranquiliños xa. Olha, cuidado, não os deixes cair. Por eso, que hai que deixar xa os paseítos, que xa lles chegou ben. Xa. Bueno, que vos quero un montón. Sí, igualmente. Creo que vamos ser conscientes de todo esto, pero de verdade, cuando pase o tempo, porque creo que non estamos sendo 100% conscientes de todo. Isto é moi forte. Menudo monstruo creamos. Espero que siga medrando porque a nosa cabeza non para. Aínda outro día con Rodrigo estuvemos tendo aí unas ideas un pouco tolas. Moi giras. Non vamos falar, pero que oxalá vayan pa diante porque o bonito é que isto siga e aquí non isto non se pode parar. O sábado foi un día Olha, precioso, por falar en bonito, há uma música que é bonito, bonito. Sabes o resto? No. Não. São os colhões a bater no piso. Pero vamos a ver. Pero non quedamos en que os portugueses son deseducados e non dicimos palabrões. Não, Rodrigo, isto é música, isto é arte, é arte. Rodrigo, vamos a ver. Un día digo eu, a mesa non sei que, non sei cuando tú. Ai, Esther, non sei que, non sei que. Logo estás cos collóns sempre. É que de verdad. Eu tenho que estar sempre com eles, que eu não os consigo tirar. Xa. De verdad, en fin. como é? Bueno, ímolo deixar aquí, rapaces, que hai que ir para a cama. Que a todos os do chat, moitísimas grazas, a TVG dúas tamén moitísimas grazas. Muito obrigado a todos. Grazas a todos. E nada, mira, sabes, por aquilo de manter a tradición, eu e mai Rocío marchamos e despedides vos. Vale, pero rapidiño que mirade que horas son. Vale, non enganchamos. Veña, chao. Veña, nos marchamos xa, Rocío. Chao. Anda. Olha, tenho aqui... Ah, está-se a esconder, já não dá. Pronto, ai, tá aí o era para me despedir com ele. Olha, bueno, gostei muito. Eu tamén. Foi muito bonito. Jo, E a é que de viagem verdad foi incrível. Alégrome tanto de que puideras vir, de verdade que a cara que tiñas nos vídeos era real, eu sei que te alegraches como a naide se alegrou por nós, sí, teño que ir a Lisboa, están dicindo aí, sí. Tens mesmo, tens É que non teño palabras para todo isto, de verdad. Levo de choromiqueira toda a semana, <laughs> vou seguir. De verdade, grazas, Rodrigo, por todo, grazas ao chat, porque estes premios tamén son vosos. Grazas a que dúas, grazas a todo o mundo, larga vida ao Dígocho eu, e ao apuntamento lusófono e ao galego nas redes. Obrigado de coração. Foi lindo ter estado aí, foi lindo ver-te a ganhar o prémio de comunicadora, foi lindo termos todos ganho em conjunto, em equipa, o prémio de programa. Obrigado ao chat, obrigado à TVG, obrigado a quem nos segue e Esther, és maravilhosa. É, tu também, Rodrigo, quero-te muitíssimo. Tu és muito maravilhosa e obrigado de coração por estarmos juntos nisto. Obrigado. Oxalá vayan adiante todas as ideas que se nos van pasando pola cabeza. Porque, Deus queira que sí. Por favor, porque bueno, vámonos disfrutar moitísimo e a xente seguro que tamén, así que bueno, paso a paso. Sí, de momento sí, seguimos no que estamos, a tope. Bueno, Rodrigo, pois un beixiño grande, descansa moito e ata o próximo Até quarta-feira. Até quarta-feira. Ata. Tchau.